Vamos a... Ben, hai dúas solicitudes de intervención antes de iniciarse o pleno. Logo, si en este caso, pois a primeira solicitude, si quere iniciar, ten os 5 minutos de intervención, sin réplica nin pregunta. Son 5 minutos de exposición, cando considere. Boas tardes. Escoítase. Señor alcalde, señoras e señores concelleiros, comparezco novamente neste pleno co mesmo obxectivo que na miña anterior intervención. Esclarecer os feitos acontecidos arredor dun caso de violencia de xénero, que foi mal xestionado por distintas instancias institucionais, comezando por unhas dilixencias policiais que non se axustan á verdade e que derivaron en consecuencias gravísimas. Entre elas, a apertura dun expediente de menor en risco por parte da Fiscalía de Protección de Menores e, posteriormente, polos servicios sociais deste municipio. Permítanme lembrarlles que na miña anterior intervención solicitei formalmente que se enviara un escrito á Fiscalía de Protección, explicando estas irregularidades. A día de hoxe non recibí ningunha resposta concreta, a pesar de telo solicitado por escrito para o pleno de marzo. No seu lugar, o señor alcalde limitouse a saír á defensa das traballadoras implicadas, lendo un manifesto sen rexistro e sen participar elas mesmas no pleno e sen informar ao resto dos partidos políticos, un exemplo claro de diferencia de trato. Sen abordar nin unha soa das cuestións que puxan enriba da mesa, nin amosar vontade ningunha de resolver o problema que afecta á integridade e aos dereitos fundamentais dunha nai e do seu fillo. Quero tamén deixar constancia a diferencia de postura adoptada pola alcaldía a da nai, que mostrou unha vez máis a súa disposición a colaborar. Nun intento de achegamento, solicitou manter unha conversa coas traballadoras sociais, hai unhas 2 semanas, xa que en ningún momento se tratou de desacreditar o seu traballo, senón de falar de 2 cuestións deste procedimento particular que se fixeron sin seguir o cauce formal. Unha entrada en domicilio sin notificar a pesar de tela solicitado, e 2, que deixaron constar unha falta de colaboración da nai que poñía en risco e que non se podía descartar o risco do menor que non era certa. Comunicáronlle nesa reunión que foi o propio secretario o que recomendou que non se notificase por escrito esta entrada en domicilio. Pregúntome se, ademais da policía local e das traballadoras, tamén haberá que incluir agora o secretario nas responsabilidades derivadas desta actuación. Tampouco podo comprender a postura da oposición, que vai a un pleno sin saber que se lle vai a facer votar ou falar, como quedou constatado por eles mesmos, que non tiñan coñecemento desta petición, deste manifesto, pero que se posicionaron e manifestaron apoio, sin saber sequera dos feitos. Solicitáronse as dilixencias policiais, hai casi un ano, en diferentes escritos, en diferentes ocasións. A primeira non houbo resposta. Na segunda, un axente policial comunica por escrito que se atopan no xulgado. Estas se solicitan a través de procurador e o procurador di que tampouco están no xulgado. Isto xenera indefensión, señor alcalde, unha indefensión absoluta, mantendo a nai sin poder pedir nin siquera nin ter acceso ao expediente. A maiores, quero manifestar o meu rexeitamento ás declaracións vertidas polo señor alcalde no pleno do mes de marzo, nas que afirmou, literal, referido á miña participación anterior, o seguinte: aquí no pleno faise unha serie de afirmacións e declaracións, pero iso non quere decir que libremente as cousas que se transmiten aquí sexan verdade. Engadiu tamén que podía haber persoas que se sinten ofendidas, sen os seus dereitos, e mesmo con faltas de respeto mediante. Quero deixar constancia de que a miña intervención baseouse en feitos reais, concretos e documentables. Lamento profundamente que, en lugar de abordar o fondo do asunto, isto é, posibles irregularidades cometidas por parte do Concello, se optase por desacreditar o exercicio lexítimo do dereito de expresión, participar nos asuntos públicos, dereito amparado pola Constitución e pola normativa municipal. Reivindico o dereito como cidadá a que cuestións que afectan aos dereitos fundamentais dos veciños e veciñas, en este caso aos dun menor, sexan tratadas coa seriedade e respeto que merecen.
sen insinuacións, nin descalificativos verbais velados que só buscan desacreditar sen achegar aos argumentos de fondo. Por todo isto, insto formalmente a este pleno a adoptar os seguintes acordos. Que se abra unha investigación interna para esclarecer as actuacións dos axentes implicados, neste caso, e garantir que se respeten os dereitos fundamentais de todas as persoas afectadas. 2. Que se remita un escrito á Fiscalía de Protección de Menores, como xa se solicitou, pedindo a revisión do expediente incoado, achegando información sobre as irregularidades detectadas. E 3. Que se reforce o compromiso institucional con respecto á participación cidadá neste pleno, garantindo espacios de diálogo libre de represalias ou de desacreditacións. Moitas gracias. Ben, como a mí me gusta ser bastante claro e cando hai intervención non hai réplica ni nada, e como en este caso eu suelo ser coherente co que digo, volvo a decir o mismo. Por parte do equipo de goberno defendemos o traballo das traballadoras de servicios sociais plenamente. E volvo a decir, as intervencións no pleno son de libre liberdade en este caso, de expresar e decir o que cada un queira, o que non quere decir que se este na posesión da verdade. Logo, por parte do equipo de goberno, e para que quede claro, e en este caso, decir, sin ningún tipo de miramentos nin dúbidas, desde o equipo de goberno defendemos plenamente o traballo das traballadoras sociais. Moi ben. A segunda intervención, si hai unha segunda intervención. Ben, o mesmo, son 5 minutos de intervención, non hai dereito a pregunta, a réplica, é unha intervención, como di o reglamento. É dicir, por favor, a ver, levo 2 plenos sin poder falar, teño cousas atrasadas. Me parece moi ben, é dicir, son 5 minutos, vale, de intervención. Vou a necesitar por un poquinho máis. Bueno, vale, é dicir, pero que me deixe un poquinho Vale, máis. solo lle pido que me escoite 3 segundos, é dicir, é unha intervención de 5 minutos, así o regula o reglamento, non é cousa do alcalde, simplemente se pide que non hai nin pregunta, nin dereito a réplica. Non me deixa falar máis. Sí, é dicir, simplemente respeto. Vostede é o presidente da corporación. Eu estou dicindo que o reglamento di 5 minutos. Si se excede 2 minutos máis, nadie vai dicir nada, vale? Moi ben. Eu sou un poquinho nervioso, Tranquilo. Moi ben. Non se poña nervioso, non hai problema. No, es un poquinho... Nada, tranquilo, non hai problema. Viña a falar un poquinho, porque seguimos tendo problemas co tema do servicio de basura. Fai unhas semanas, pois o presidente da Asociación de Veciños chamoume para que fóramos unha reunión no que foron todos os partidos, para que, bueno, hubo un problema no mes de xaneiro o Partido Veciñal denunciou as condicións dos traballadores da empresa Valoriza en inspección de traballo polas malas condicións que tiña esa nave, que como vemos que nadie fai nada, pois tuvemos que meternos nós. A raíz de eso, pois esa empresa lóxicamente ten que buscar unha ubicación. Lóxicamente, en Pollo, unha das cousas, por exemplo, que se falaba outro día de que puidera a empresa marchar do Concello, así, justamente sorprendeume que o presidente da Asociación dos Veciños non supera nada do convenio, que o convenio di que ten que estar dentro do Concello a empresa. O problema é que non temos polígono industrial porque montouse un día nunha plataforma antipolígono e hoxe estamos como estamos, e dai poucas naves. A partir de aí, noso posicionamento é claro, a empresa buscou unha ubicación onde non hai casa, só vive o propietario, e creemos que para mellora do servicio, mellora dos traballadores, pois nós estamos de acordo, porque non somos quen de romper un acordo totalmente legal, é dicir, a nave ten licencia para almacén,
e o que ten que o Concello é que a empresa respete a licencia que se dedique como albacén. Entón, o noso posicionamento é que a empresa e os traballadores melloren e, sobre todo, nos ese terreo xa levamos no 2019 que hai ao lado un terreo onde vostedes votaron para facer un centro de saúde e creo que a inversión prioritaria ahora mesmo aí é facer o vial, que é unha das queixas que teñen os veciños. Entonces, consideramos que se faga unha inversión de urxencia para ese vial, que sí, entendemos os veciños que é necesaria e deixar claro, porque nesa reunión o presidente da Asociación de Veciños non me deixou acabar a miña exposición cando estuve unha hora e media escoitando a todo o mundo. Despois tamén, que estamos falando de Campelo, estamos tendo problemas co tema de eventos e a nivel de que non hai autorizacións. É dicir, isto é moi grave a nivel sobre todo das persoas que a nivel de eventos deportivos, a nivel de eventos culturais, festexos, de que pode haber un problema porque o seguro non se vai a facer cargo. Entón, isto, o día que teñamos un problema, claro, a mentalidade vosa é que paguen todos os veciños, pero o que ten que pagar en tal caso sería un seguro. E seguimos así. Digo isto porque nos estamos agora preguntando aos colectivos se polos eventos que fan se teñen autorización. Fai uns días fixose un festexo en Campelo e si teñen autorización. Entón, agora vaise facer outro. Entón, queremos que si ese festexo vai a ter autorización, porque xa non nos pareceu chocante que un evento que leva realizando a Asociación de Veciños máis de 20 anos e que agora organiza o Concello. E vendo que saiu unha noticia fai unhas semanas de que multaron o Concello con 3.000 euros, se os veciños van a ter que estar pagando as malas xestións, porque, repito, a Comisión de Festas de Campelo é unha entidade privada e conseguiu as autorizacións. Entón, consiga as autorizacións e, sobre todo, o que ten que facer é meter máis policía local. Con 2 policías, señora Mariché, con 2 policías non se pode estar nun evento ás 12 da mañán e se hai un accidente é moi difícil dar un servicio, creo. É dicir, a decisión que tomaron vostedes no presuposto de recortar en persoal, estámola pagando agora. Entón, fagan algo, contraten máis persoas, sobre todo porque ven o verán e vai haber problemas. Despois, quero acabar, alcalde, coa intervención desta veciña, é dicir, vostede posicionouse a favor das traballadores. Na última vez que non me deixou falar, aproveita o seu poder como alcalde, cando eu non teño un micrófono, dicir que eu veño aquí a insultar. Eu nunca insultín a nadie, nin nada polo estilo. Pero que dime con unha cousa, vostede dixo que eu viñera a falar de sentencias ou de autos judiciais. Eu estou falando, levo meses falando dun auto judicial do xulgado de instancia número 5 de Pontevedra, onde di que unha traballadora, unha asistenta social, minte, e veña a falar dun informe de Fiscalía de Pontevedra, onde non di que hai unha terceira persoa, porque agora faise informes por terceiras persoas contra veciños. Veño a falar desas cousas, pero non nas invento eu, son documentacións de Fiscalía e do xulgado de instancia. Nós tamén vemos a posicionar. Vostede posicionouse coas traballadoras, nós posicionámonos coa veciña. E coas dúas, porque hai máis veciñas con este problema. Posicionámonos, pero voulle explicar por qué. Porque esta traballadora que vostede na última petición que fixo aquí, que fixeron unhas traballadoras, que non entrou polo pleno municipal, e vostede o sabe, aquí falaron os membros da corporación que non entrou no pleno municipal, non entrou por rexistro. Iso é un abuso de poder. Non deixar falar a unha veciña que o alcalde saia cunha petición sin pasar polo rexistro. Ten que pasar como todo o mundo, como fixeron os traballadores da policía para vir a falar. Entendemos que nese sentido está fallando bastante. Pero quero explicar o noso posicionamento. Non confiamos nos informes que fan certos traballadores. E digo porque esta persoa eu xoves teño un suizo polo proceso de estabilización. Eu con esta persoa teño un suizo, pero no 2020 non estaba como persoa laboral. Aquí hai que dar explicacións de como se fixeron contratacións e se son xente capacitada para facer un informe. Por eso non nos fiamos e queremos un informe do secretario, si se actuou legalmente. Pero voulle dicir máis. Acaba de facer unhas contratacións o seu concelleiro de persoal
sobre unha praza de animadora cultural. Esta persoa vai de presidenta e vai de secretario un técnico que non se sabe de que. Nós si sabemos que non é técnico. Entonces, unha persoa que vai a un tribunal nesas condicións ten a súa confianza para que vostede se posicione como se posicionou. Nós apoiamos a veciña contra o seu posicionamento. Quero tamén falar porque aquí pode haber un problema máis que é Galiña Azul. Pode haber informes porque xa este tema xa está na Fiscalía de Pontevedra. Entón, xa entrou a documentación na Fiscalía e nós queremos que o subdelegado do Goberno que este pendiente, que é o responsable do Goberno de España da Fiscalía, que este pendente desta actuación, porque o xoves teño un suizo e hai unha técnica de persoal que nós tamén consideramos responsable de todo o que está pasando. Entonces, nese sentido, vamos a ver o que pasa, pero despois estamos vendo que tamén agora a culpa é do secretario. Agora os traballadores botanlle a culpa ao secretario que non fan informes. É dicir, como funciona Asuntos Sociais? Porque hai veciñas que teñen un informe que nunca constaron un informe de Asuntos Sociais, pero se consta no CIN, por que non hai ningún informe do CIN con estas persoas? Como funciona aquí Asuntos Sociais? Quen é responsable de Asuntos Sociais? Quen é a xefa de servicio? Eu creo que aquí os traballadores tamén e os políticos que o consinten teñen que asumir responsabilidades. Nós vamos a chegar ata o final e ten esta veciña todo o noso apoio. Moitas gracias. Nada, como me gusta ser claro e por si quedou algunha dúbida, volvo a repetir o mismo que dixen antes, desde o equipo de goberno defendemos tanto o traballo que se mencionou aquí das traballadoras sociais como a da traballadora de persoal ten totalmente, tanto as traballadoras sociais como a traballadora de persoal ten totalmente o apoio do equipo de goberno. Ben, vamos a dar comenzo. Ben, antes de iniciar o pleno, si todos estamos de acordo, fai uns días faleceu unha traballadora deste Concello e así que o que se propón é guardar un minuto de silencio, se todos estamos de acordo. Ben, vamos a dar inicio ao pleno ordinario do mes de maio. O primeiro punto, a aprobación de ata da sesión anterior. Sí? Estamos todos de acordo? Ben. O segundo punto, expediente 1325/2025, proposta de cambio de finalidade de crédito. Sí, a proposta
foi dictaminada pola Comisión de Facenda. Si, foi dictaminada pola Comisión de Facenda, sí. Sí, unánime. Vale, por favor. Sí. O terceiro punto, expediente 1160/2025, recoñecemento extrajudicial de crédito 8/2025. Sí, proposta que tamén foi dictaminada pola Comisión de Facenda. Sí. ¿Estamos de acuerdo todos? Sí. Sí. Vale. Me gustaría comentar Sí, sí. bueno, isto é unha relación de facturas do 24, cousa que se nos decía que era estrano que houbera facturas de atrás. Se houbera un proceso electoral, vos estaría pagando facturas do ano anterior, cousa que lle parecía tremendamente chamativa. E logo tamén fai referencia ao informe de intervención a facturas de suministros nos que se acredita a ausencia de procedimento legal en materia de contratación pública que se ven fiscalizando por parte da intervención reiteradamente nos informes de reparto. Bueno, pois facer referencia a eso, a ausencia de procedimento legal nestes expedientes que se traen a aprobación, evidentemente, pois as empresas, os autónomos que fixeron estes traballos tenos que cobrar, polo tanto, votaremos a favor, pero que si lle pedimos ao equipo de goberno é que pois intenten afinar no sentido de fijar os procedimentos de contratación acorde á lei e acorde ao que di intervención. Sí, nada, simplemente mencionar que do listado de que existen das facturas, a gran maioría son por reparacións de vehículos, desde as carrocetas, con importes de 4.300, 2.000 e pico, e bueno, este equipo de goberno pode ser moi previsor, pero ata agora pois non ten tanta previsión para saber cando se vai averiar, por exemplo, pois unha carroceta, que son os importes máis altos. Estamos falando dun total, en este caso, pois de 12.578 euros, casi o 95% son ou de vehículos que se averiaron ou de alquiler de reposición de vehículos. E despois hai unha factura de 800 euros de actividades de Nadal e outra de 130, si mal non recordo. Sí, bueno, como vostede sabe, alcalde, non depende de que se estropee o coche, depende do proceso, é dicir, de que se pida RC e de que se tramite o procedimento preceptivo. É dicir, que os coches se van a estropear, é evidente, que non sabemos cando se van a estropear, tamén o sabemos, pero cada gasto ten un proceso. Efectivamente, nestas cuantías, pois, simplemente é solicitar un RC, é un trámite moi sinxelo, para dar coñecemento do gasto de intervención, nada máis que iso. É o que decimos. Evidentemente, nadie pretende que se sepa cando se vai a estropear un vehículo, como vostede di, para intentar desviar a atención. Non estamos a falar diso, estamos a falar do proceso que exixe a lei para este tipo de supostos. Ben, como xa levo neste caso uns cuantos anos, me gustaría que algunha vez me dixera, cando vostedes gobernaban, algunha retención de crédito que fixeran para a reparación de algún vehículo. O que máis lle podo contar? Chegaron unha vez a gastar na reparación dun Land Rover que tiña 36 anos, gastaron 9.800 euros. Moi ben. Estamos todos, sí, porque eu, claro, porque eu fiscalizaba, a posición hai que traballar. Decían vostedes que é moi fácil, pero a posición hai que traballar, se se quere. Permitíase esa fiscalización. Moi ben. Hai que inventar. Moi ben, estamos de acordo? Sí, moi ben. Punto 4. Expediente 237/2025, solicitude de bonificación do ICIO para obras en Avenida da Cruz en Combarro. Sí, proposta que tamén foi dictaminada favorablemente pola Comisión de Facenda. Moi ben. Sí, estamos de acordo todos. Estamos a favor. Vale. O punto... Unanimidade. Sí. O punto 6, expediente 518/2025. No, 5. Perdón, o 5. Expediente 527/2025, proposta modificación ordenanza fiscal reguladora, imposto sobre construcións, instalacións e obras. Sí. Proposta que tamén foi dictaminada pola Comisión de Facenda. Sí, boa tarde a todas e a todos os que nos ven. Traemos hoxe a pleno unha proposta para modificar a ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre construcións, instalacións e obras.
O obxecto da modificación é imprescindible para que as persoas solicitantes poidan acollerse á bonificación prevista no artigo 6, apartado primeiro da ordenanza. Refírome en concreto á bonificación para a instalación de sistemas de aproveitamento térmico ou eléctrico da enerxía solar para autoconsumo. Actualmente a ordenanza require dunha documentación obsoleta, a unha homologación administrativa, e o que propoñemos é a sustitución por unha declaración responsable na que o solicitante se compromete a presentar uns modelos determinados que require a Consellería de Economía e Industria. É por esta causa que propoñemos para a aprobación deste pleno que o texto do artigo 1, apartado primeiro da ordenanza fiscal reguladora do ICIO quede redactado da seguinte forma: as construcións, instalacións ou obras para a instalación de sistemas de aproveitamento térmico ou eléctrico de enerxía solar para autoconsumo gozarán dunha bonificación do 95%. Para a aplicación desta bonificación será necesaria a presentación dunha declaración responsable na que o solicitante, representante, se compromete a presentar a seguinte documentación ante a Consellería de Economía e Industria da Xunta de Galicia: un modelo IN 614C e o modelo IN 407B. Para facelo efectivo, traemos ao pleno para o seu ditame e aprobación. Moi ben. Bueno, nos como manifestamos na Comisión de Urbanismo, foi un acordo tomada de maneira unánime no que participamos os diferentes grupos. Entonces vamos a... Perdón. Sí, que dicen urbanismo? No. Bueno, pois, perdón, Facenda. Na que participamos e, bueno, mantemos a votación que emitimos na mesma comisión, que foi a favor. Sí. Nos no mesmo sentido, é dicir, se modifican os requerimentos para a xustificación, para adaptar a normativa, nos parece absolutamente ben. Bueno, aí o texto que leu Rocío fala que se modifica esa parte do 95%, bueno, decir que eso, o 95% xa viña recollido na normativa, o que se modifica realmente son os requerimentos para a xustificación, que estaban, efectivamente, non se adaptaban ás exigencias actuais. Por lo tanto, estamos de acordo, como xa manifestamos na Comisión de Facenda. En ningún momento, non sei se me entendeu mal, dixen que facía alusión a bonificación do porcentaxe. Únicamente o que fixen foi ler como quedaba redactada a ordenanza. Estamos de acordo todos. De forma vale. O punto 6, 5370, expediente 518/2025, ordenanza reguladora da prestación patrimonial de carácter público non tributario dos servicios municipais de abastecemento de auga potable na rede de sumidoiros. Sí, proposta que tamén foi dictaminada pola Comisión de Facenda. Moi ben, bueno, como todos somos coñecedores, se leva iniciado o expediente para a nova contratación do que en este caso do Servicio Municipal de Auga e Saneamiento, e o seguinte paso ahora que ven a pleno pois é unha ordenanza reguladora da prestación patrimonial de carácter público non tributario dos servicios municipais de abastecemento de auga potable e de redes de sumidoiros do municipio de Pollo. En que consiste esta ordenanza? Pois é unha ordenanza que o que vai a facer é que no momento que se teña o contrato feito do que é esta nova concesión do contrato de auga e saneamiento, pois é unha, en este caso, pois unha ordenanza que entraría pois en vigor. É dicir, queda aprobada, non quere dicir que a partir de agora vai haber un cambio, sino que este cambio se vai a producir pois unha vez que quede aprobado e que teñamos o que é ese novo contrato, esa nova concesionaria do servicio de auga e de saneamiento. É unha ordenanza que regula o que é o servicio no seu primeiro ano e despois, a partir do terceiro ano, pois habría que traer unha modificación desta ordenanza para facer a seguinte aprobación. Logo, nos entendemos que
é importantísimo o feito de resolver este contrato do Servicio de Auga e Saneamiento. Creemos que é beneficioso para os veciños e veciñas do noso concello. Como todos sabemos, levaba máis de 7 anos este servicio nunha situación, estamos en este caso nunha situación que xa se agotou o período de prórrogas, donde para poder facer unha inversión ou demais, como non existe ese contrato que obrigue a concesionaria a ter que realizalo, en moitos casos temos moitas zonas coa problemática de facer reposicións e de facer actuacións importantes. Logo, nós como entendemos que este novo contrato vai a mellorar o que é a calidade de vida dos veciños e das veciñas do noso concello, vai a traer servicio de auga a moitas zonas do concello que non a teñen, vai a repoñer en outras zonas servicios que a día de hoxe son deficientes e que teñen moitas averías, e por eso nos seguimos con este procedimento para canto antes poder mellorar os servicios dos veciños e das veciñas do noso concello. Como se falou aquí xa no anterior pleno que veu o contrato da auga, hai un listado de actuacións que se van a levar a cabo. Estamos falando con IVA incluído de máis de 15 millóns de euros en actuacións, unhas, en este caso, unhas de obrigado cumprimento e outras que mellorarían ese servicio de contrato do que é o servicio de auga. E nada, con esta ordenanza é un paso máis que se dá para dar cumprimento e para canto antes poder ter esa nova concesión do contrato de auga. Sí. Bueno, saúdo outra vez neste punto, aproveito para dar as boas tardes a todas as persoas que nos estén escoitando dende as súas casas. E, si mo permite, antes de entrar na valoración deste punto, en base ás manifestacións que fixo vostede, alcalde, ao inicio do pleno, en relación ás intervencións que estiveron aquí presentes, soamente gustaríame engadir unha cousa, que tendo en conta a presunción de inocencia de calquer persona mentras non se demostre o contrario, en base ao respeto da función pública de todos os funcionarios deste Concello, dende o noso grupo queremos primeiro tamén establecer a nosa solidaridade, obviamente, coas traballadores sociais, cos técnicos de personal que vostede tamén nomeou, e tamén cos axentes da Policía Local que tamén foron nomeados. O dito, na mentres non se demostre o contrario, todos teñen o dereito e o respeto a seres tratados como tal na función pública, igual que a veciña ten o dereito e o respeto a vir manifestar a súa opinión. Simplemente quería deixar pola nosa parte constatado esta manifestación. E dito isto, entrando agora no punto que nos ocupa, eu quero, de alguna maneira, manifestar cal é a postura do BNG respecto da nova contratación da agua. Hoxe aquí iníciase o que vai a ser o principio do proceso que nos vai a levar a contratación, e nós temos unha postura clara, contundente con este tema, manifestámola fai uns meses neste pleno. Cando nos estábamos gobernando, levamos a cabo a preparación e o inicio deste contrato. Non é unha preparación que se faga nun ano, como vostede decía, nin en dous. Hai proxectos que redactar, hai estudios que realizar, moitos dos que vostede hoxe presenta, que obviamente defendemos a necesidade de que hai que executar. Hai unha cuestión que parecenos elemental e queremos deixar claro que non compartimos co seu goberno e non compartimos coa proposta que trae, e polo tanto non compartimos con ningunha das fases do seu inicio, que é a fórmula económica que vostede trae para levar a cabo este contrato da agua. Entendemos que é unha fórmula económica que vai a revertir directamente no peto de toda a veciñanza de Poio. Entendemos tamén, e ademais temos que dicilo, que non se está dando a información aos veciños do que vai a acontecer. Vostede fala de que se van a realizar proxectos. Ben, pero non fala das consecuencias dese proxecto. Pero é que tampouco xa me adianto, porque como sei que vai a enredar, pois xa me adianto antes do enredo e xa yo vou aclarando. Non xustifique os proxectos que vai a realizar coa fórmula que vostede vai a escoller, porque
pode facerse con outra fórmula económica como nós tiñamos plantexado no goberno e o fixemos de esa maneira precisamente para evitar que este inicio do contrato da agua supoña unha subida sustancial do recibo para a veciñanza de Poio. A nós gustaríanos que vostede explicara dende xa se un veciño de Poio que actualmente paga 30 euros ou 35 euros no seu recibo, si coa nova subida ou co estudio económico que vostede plantexa e xa iniciando esta fase de ordenanza, pois o mellor vai a pasar a pagar en 2028 o doble dese recibo. Gustaríame que aquí hoxe explicase se iso vai a ser así, porque iso é a fórmula económica que estivo a exposición pública nese estudio. Gustaríame tamén que vostede sexa claro, que non enrede, que non fale de que aquí vimos a privar de que se executen determinados proxectos para a veciñanza, cando usted sabe que se poden facer igual os proxectos, que se pode levar a cabo igual o contrato, pero con outra fórmula e con outra xestión económica. E tamén gustaríame que fose claro e que non teña unha doble vara de medir cando vostede di que o estudio, a licitación que o anterior goberno tiña que era ilegal. Non era ilegal, era viable. Non era ilegal, era viable. O que non se pode ter é unha doble cara e unha doble vara de medir. Disculpe, rectifico, unha doble vara de medir. Decir unha cousa, predicar unha cousa e logo decir outra. Non se pode decir que vostede está dicindo que este contrato era ilegal cando non o era e hai informes que avalan que non era así e que a fórmula que nós tiñamos que era unha xestión indirecta era unha fórmula que se podía levar a cabo e hai informes que o avalan e logo vostede é tan riguroso para algunhas cuestións técnicas e en cambio hai outras cuestións como pode ser realizar eventos sin ningún tipo de permiso e a vostede iso lle dá igual. Entonces, cando se é riguroso, hai que ser riguroso para todo. O que non se pode ter é unha doble vara de medir. Para algunhas cousas, cando interesa, son moi riguroso e para outras dá igual e tiramos para adiante. Outra das cousas que tamén nos gustaría que lle explicara aos veciños é que fale vostede de esa cota variable que se vai a inflar o recibo no ano 2027. E, bueno, quédame máis cousas, pero, bueno, continuarei despois na seguinte intervención. Sí. Sí, bueno, en primeiro lugar, facendo referencia ao texto da seguinte ordenanza, vexo varias cuestións que deberían aclararse, ou polo menos eu non teño claras. Na actual contrato se establecía que a facturación do servicio de basuras o facía a propia empresa que xestiona o suministro o abastecemento de agua e a xestión dos sumidoiros. Entón, non me queda claro se isto se vai atribuir esta labor á propia empresa ou se vai a xestionar a través do oral, o que implicaría tamén un porcentaxe de sustracción dese ingreso. Tamén, con respecto ao custo de enganche, creo que a ordenanza debería regular non só o custo do enganche, sino un prezo estimativo en función dos diferentes materiales sobre os que se traballe para determinar esa liña de conexión coa rede municipal que o tería que facer a propia empresa concesionaria, pois fijar un precio, porque aí genera moita arbitrariedade no cobro. Se paga o enganche e logo a obra asociada, creo que sería interesante fijar cal vai a ser ese custe, en función dos materiales, en función da dificultade, pero si de cara ao futuro para os propios veciños é interesante, porque esos prezos se solen disparar a non estar regulados na propia ordenanza. Tamén é importante que os veciños sepan que co novo sistema pasarán a pagar un IVA do 21%, que en parte do servicio actualmente do 7%,
que vai a representar un importante incremento económico, e logo tamén é importante decir que as obras que se incorporan a este expediente son as obras que tiña previsto o anterior goberno, que non sufriu ningún tipo de modificación, como vostede mesmo recoñeceu, é dicir, o modelo de mellora deste contrato en canto a prestación de melloras do servizo, melloras da infraestructura, en canto á realización de proxectos e o modelo do anterior goberno. E logo queremos decir tamén que non nos parece un tema menor é que vemos a ordenanza que vai a regular os prezos dos 2 primeiros anos. Facía referencia os compañeiros con anterioridade, pero no proxecto de viabilidade que vostede presentou hai un incremento moi importante no ano 3. No ano 3 se dispara o custe do servizo, é dicir, xusto despois do período electoral, e queremos reiterar a pregunta que lle fixemos en Facenda con respecto a si isto implica que no terceiro ano se haya que modificar novamente a ordenanza reguladora para adaptalo ao proxecto de viabilidade que vostede presentou e que vai asociado a este proxecto. E logo, con respecto a, vostede publicita uns costes do servizo que evidentemente publicita o que lle interesa e oculta o que non lle interesa. Vostede ven a decir que o coste do servizo se reduce na medida que a cota fixa pasa de 8,38 euros a 7,43. Claro, a cota fixa sí, pero que logo está a cota variable, e a cota variable se incrementa en todos os tramos. Se incrementa en uso doméstico, uso comercial, uso industrial e ao marxen dos consumos. Se facemos unha referencia ao uso doméstico, condicional doméstico, pois se estaba aplicando o 0,24,3 e vostede pasa a aplicar o 0,28,7, do 0,29,6 pasa ao 0,35, do 0,35 ao 0,41,4, do 0,68,7 pasa ao 0,81,2, quero dicir, a cota fixa é un elemento da factura, pero logo está a cota variable, para que a xente, a nosa veciñanza entenda do que estamos a falar. Isto é como no prezo da factura e a potencia fixa, que supón un gasto que non é menor, pero logo o grosso da factura ven polo prezo do kilovatio. Digamos que o kilovatio seu se incrementa notablemente e o precio da potencia declarada baixa, pero supón un incremento notable na factura, que é o que lle interesa ao veciño. Pero este incremento se produce xa nos 2 primeiros anos, pero que xa no terceiro ano, como temos dito cando aprobou a viabilidade, ese incremento é tremendamente relevante. É un incremento que en porcentaxe é unha subida brutal, e continuarei na segunda intervención. Ben, moitas gracias. Ben, decía, en este caso, a portavoz do BNG, que era viable o estudio que eles presentaron. É dicir, eu invito a que vostede, e creo que se lle dou traslado no seu momento, a que lea, e seguro que leou, pero non lle interesa comentalo, o informe que se fixo tanto de Secretaría como de Intervención sobre todo o seu estudio e o que era a súa estrutura do que vostedes tiñan pensado facer co contrato de auga. É algo tan fácil como que xa nacía mal porque vostedes seguían empeñados en que tiña que ser unha tasa e non unha tarifa. Eso é o primer gran erro que tiña ese estudio. A conclusión que podía ser que podíamos iniciar todo este procedimento, estar hoxe aquí aprobando unha ordenanza e chegar ao final e ter que volver a empezar porque todo eso se estaba facendo de forma ilegal. Por algo moi claro, mire, vostede me decía, había informes favorables. Dígame un só informe favorable que había do seu estudio. Yo digo eu, só había un, que nos costou 8.000 euros, que se pediu a un bufé de abogados en Cataluña e que tuvemos que pagar por él 8.000 euros. O informe do secretario era, da secretaria en aquel momento, desfavorable. Do secretario actual, desfavorable. Da interventora, desfavorable. Do tesoreiro, desfavorable. Logo, non é que o diga o Partido Popular, é que vostedes, o gran error xa era que estaban estruturando un contrato falando dunha tasa, cando hoxe en día a lei nos obliga a falar dunha tarifa. Logo, ese era o gran primer problema. Logo, todo ese traballo xa non valía. É dicir, por eso hubo
que empezar cunha nova empresa, empezar cun novo estudio e actualizar todo eso. Para qué? Para, por primeira vez, traer todos eses informes sendo favorables, todos, tanto de enseñeiro, secretario, intervención, tesorería, todos os informes. Logo, repítolle, é unha pena que hoxe aquí nos veñan, se me permite unha palabra que vostede di moito, de ilustrar, e que a mí me gusta moito cando utiliza esa palabra, é dicir, é unha pena que hoxe, en vez de virnos aquí a ilustrar, non nos viñera durante 7 anos antes a demostrar. Porque ilustrar está moi ben, pero ao final hai que demostrar con feitos. E os feitos son que vostedes, en 7 anos cun contrato caducado, foron incapaces de sacalo adiante. É un proceso complicado? Sí. Complexo? Tamén. Pero hai que traballar e tomar unha serie de decisións. Ben, nos falan vostedes do tramo variable. Para que nos entendan todo o mundo, vamos a intentar que isto sexa algo fácil. Por que nos decidimos ter unha primeira tarifa no primeiro ano e unha segunda tarifa que xa dicen que o terceiro ano habría que modificar de novo que era a ordenanza? Ben, por moi fácil, porque nós o que queremos é, primeiro ano, hai 3 actuacións que creemos que son obligatorias e prioritarias. É unha decisión do goberno, igual estamos equivocados, pero nós entendemos así. Prioritario, actuar en Vilariño con agua e saneamiento, actuar en Fraga Moreira con agua e saneamiento e actuar na Caeira, que é onde tiñamos máis averías. Ben, os seguintes anos, facer todo o que son as actuacións restantes no resto do Concello. Logo, cando todas esas actuacións estén feitas, é cando establecemos o recibo definitivo. O primeiro ano, pois, se unha persona paga ahora 8,38, pois ese primeiro ano, dese primeiro contrato, vai a pagar 7,43. Por favor, eu non interrumpín, eu xa sei que igual vostedes puxeron moitos carteles por aí, pero eu estou dando os informes. Logo, perfecto. Logo, se non me interrumpe, se non lle importa, eu vou a seguir, vale? Ben, na rede de sumideiros, pois agora se paga 15,32 e o primeiro ano se vai a pagar 14,74. E despois falan vostedes o variable. E ora para que nos entendan os veciños. Mira o que sucede agora no noso Concello. No noso Concello, en día, só temos unha empresa que paga distinto a auga aos demais. Solo unha. Hoxe en día, a rede variable, por exemplo, do saneamiento, paga o mesmo, por exemplo, un hotel con 300 habitacións ou unha residencia con 80 habitacións que un comercio que ten un baño no seu almacén. A usted iso lle parece xusto? A min non. Logo, con novo contrato, vai a pagar cada un según o que consuma, que eso é o xusto e eso é o que indican as directrices europeas, vale? Logo, agora non, agora é lineal, e lle poden vostedes preguntar que a concesionaria sin ningún tipo de problema, porque eles mesmos consideran que eso é o que se debe de facer. Para vostede lle parece xusto que un hotel, por exemplo, con 30 habitacións ou con 300, ou unha residencia con 80 persoas, pague o mismo que un comercio que ten un baño no seu almacén, por exemplo? A que non? Pois isto sucede agora no Concello, porque agora é un cobro lineal, vale? Logo, nós o que queremos é que sexa xusto. Logo, que máis consume é que máis vai a pagar. É así de claro. Logo, que hai que tomar decisións, claro. Por eso é a diferencia cando hai un único goberno e cando hai un tripartito. Vostedes saben por que non foron capaces de quitar adiante, en este caso, este contrato? Porque eran moitos partidos a gobernar e hai que tomar moitas decisións e non se atrevían a tomar decisións. Nós sí que nos atrevemos. E a nosa intención é que canto antes os veciños de Poio disfruten de obras por valor de 15 millóns de euros. Vale? Moi ben. Sí. Bueno, na súa intervención non mostra, porque non solamente hai que demostrar, hai que mostrar, entonces vostede non mostra a realidade do que vai a ser este contrato. Vostede non aclara se efectivamente lle vai a subir o recibo aos veciños ou non, non o deixa claro. Fala de que vai a executar as obras, pero vostede non fala de que vai a haber unha subida efectiva. Entón, sexa valente e diga, mire, eu traio aquí este contrato, hai informes que, por certo, o fío do que estaba dicindo dos informes, ningún informe dos técnicos pon que sexa ilegal, pon que é desfavorable, como moitos dos que vostede trae aquí para aprobar moitas das cousas que aproban neste pleno. Entonces, non é ilegal, é desfavorable. Como vostede ao principio do pleno
xustificaba, cando o compañeiro portavoz do Partido Socialista lle indicaba precisamente eses informes desfavorables e vostede o xustificaba. Ve aí a doble vara de medir. Bueno, pois falando de mostrar, o que hai que mostrar é a realidade. Entón, eu lle fixen unha pregunta, se iba vostede a subir o recibo da agua aos veciños. Vostede fala do 2027, donde vostede vai incrementar a primeira subida. Por certo, ano de eleccións, verdade? E despois isto vai a seguir subindo nos vindeiros anos, no 28, no 29, eso non o di. Entón, se vostede ten tan claro que está facendo o correcto e que este contrato é o que ten que levar e a fórmula económica é a correcta, pois explíquelle aos veciños, sexa transparente e dígalle aos veciños o que lle vai incrementar o recibo da auga. Non fale de outras cousas. Eu, como veciña, quero saber se no 2027 vou a pagar o doble do que estou pagando, porque precisamente desa cota variable que vostede fala é o que lle vai incrementar o recibo aos veciños. Ou explíquelle a todas as persoas que actualmente teñen un pozo que van a pagar de maneira obrigatoria 30 euros, por exemplo, que é o que pon a súa fórmula. Eso yo explicou aos veciños, porque non o sabe, igual o teñen que saber. Igual teñen que saber o que van a pagar no 2027 para saber si evidentemente o que está dicindo vostede é realmente o que está defendendo aquí. Eu yo volvo a decir, eu podía vir aquí ou podíamos vir aquí pois como facía vostede na oposición. Disparaba, pero non daba ni unha sola proposta. Nos anos que estivo na oposición non presentou nunca unha alegación. Tivemos que virnos a presentar as primeiras alegacións. Nunca dou ningunha proposta, pero en cambio nos vimos aquí e lle decimos, oiga, pois existe outra maneira de facer as cousas, existe un anteproxecto onde estaba recollido e onde se recollía unha fórmula económica que plantexaba realizar a xestión sen que teña que deixar, como está deixando vostede, que vostede decía por aquí, eu anotei que decía, nos tomamos decisións. Non, vostede non toma decisións. Vostede deriva as decisións ao que vai a ser a xestión 100% privada. Nos defendíamos unha xestión indirecta, donde tamén tivera participación o Concello. Non se ría. Eu, cando vostedes falan, non me río. Non sei, pero non me parece gracioso, porque aparte estamos falando de algo que lle vai afectar aos veciños. E o alcalde rise, pois eu non me río, porque me parece bastante serio. Claro, como estamos falando que vai pasar no 27, o mellor igual coincide despois das eleccións, non? Entonces di, bueno, mira, outro día hai quen di, bueno, que claro, por ahora eu non notei a subida, claro, é que o problema é que, eu digo para toda a xente que este escoitando, o problema é que cando esa subida sexa efectiva no recibo, xa non imos poder facer nada para podelo subsanar. Temos que facelo agora. E nós o que lle decimos é que retifique a fórmula económica. Hai outra maneira de facelo. O que pasa é que vostede nunca vai admitir que vai a realizar o proxecto que xa tiña o outro goberno, porque iso é decir que está facendo o que facíamos nós. Por iso intentou darlle a volta, vir con outra fórmula económica. O que pasa que a fórmula económica que trae pois é unha fórmula que afecta aos veciños. A nós gustaríanos que informase e que lle dixese aos veciños de Poio o que vai a supoñer este novo contrato da agua. E o decía aquí o meu compañeiro, eu lle digo, vostede fala de carteles, pero os nosos carteles van asinados. Os seus carteles, señor Moldes, os seus carteles non iban asinados. Entón, eu, a todos os veciños, seguramente que estarán escoitando, home, porque eu isto non o invento. Os seus carteles asinados non iban. Nos desconfiábamos que podían ser ustedes, desconfiábamolo, pero asinados non estaban. Nos o temos asinado. Entonces, temos unha mensaxe, consideramos que vostede vai a estafar o recibo dos veciños de Poio? Sí. O decimos no cartel como BNG? Sí. O decimos aquí no pleno? Tamén. O seguimos mantendo? Tamén, porque dentro de 2 anos, cando miremos a consecuencia desto, nos diremos que aquí defendíamos outra maneira de realizar esta xestión. Ten a palabra. A mí resultame indignante a falta de ética no seu discurso. É dicir, utiliza mentira de maneira arbitraria como argumento lle dá absolutamente igual. É verdadeiramente indignante escoitalo, porque non ten o máis mínimo aprecio pola verdade. É discutir con vostede
debatir con vostede é tremendamente cansino. En primeiro lugar, o diálogo ese que vostede fala taxa-tarifa, nós o que queríamos facer neste Concello que fixeron moitos concellos, entre eles Pontevedra, para non aplicar o 21% de IVA que vostede vai aplicar. Ese era o motivo dese informe. O informe era negativo por eso, porque non queríamos aplicar o IVA. Todo o demais estaba ben. Ese era o problema, polo que estábamos defendendo os intereses dos veciños. Logo, no terceiro ano, vostede mesmo recoñece que vai haber unha modificación fiscal para meter un sablazo. Para meter un sablazo no terceiro ano, porque no primeiro e no segundo sube, pero no terceiro é sablazo. E logo, ter a cara de decir que paga o mismo comercio pequeno que un hotel é unha tomadura de pelo, unha falta de respeto á veciñanza tan grande, tan lamentable. Déxeme falar. En primer lugar, no abastecemento de agua, o modelo é exactamente o mesmo. Exactamente o mesmo. Reduce lixeiramente nesta parte, dentro de 3 anos, sablazo total. Nesta, para ir ás eleccións sin subir moito recibo e poder vir con este discurso mentiroso, pois baixa un pouquiño a cota fixa. E logo, na variable, a sube en todos os tramos. Eso non o di, engaña a veciñanza. Logo, se nos vamos ao modelo de saneamento, resulta que un hotel paga por habitación e un comercio paga un único pago. O exemplo que vostede di de un hotel paga o mismo é completamente falaz, é unha absoluta mentira. E máis, hai tramos para comercios, hoteles en función das categorías, restaurantes diferentes, cafeterías diferentes, en función do tamaño, maior de 50 metros e maior de 100, os hotéis e os hostais, os centros docentes teñen uns prezos, as guarderías, os supermercados en función da súa dimensión teñen precios diferentes, o doméstico ten un prezo, o doméstico de obra ten outro precio, o comercio en xeral e os pequenos restaurantes. Quero dicir, non é certo que vostede di. Un hotel paga por habitación. Entón, ese discurso que vostedes inventa sobre a marcha para quedar ben é completamente falaz. E aos veciños hai que deixarlle claro que vai a subir o recibo de maneira significativa, pero que despois das eleccións vostede lle vai a dar un sablazo e que llo está ocultando. O que ten que decirlle a veciñanza é a verdade. Vai a subir o recibo, pero despois das eleccións vai a ser un completo sablazo, unha tomadura de pelo e que utilice de maneira sistemática a mentira como argumento para defender o indefendible é de realmente vergonzoso e o fai sistemáticamente. Non ten ningún escrúpulo en utilizar a argumentación que lle pete en cada momento con cual debatir o argumento do oponente. É verdadeiramente lamentable que minta tan abertamente e nada do que di é certo. O modelo en abastecemento é exactamente o mismo e o modelo que planteábamos que temos agora en vigor é completamente diferente en función do tipo de negocio. E ora vostede establece por metro cúbico, vale? Pero supón un incremento importantísimo que dificulta a comparativa para o veciño, pero que se faz un mínimo análisis é unha subida brutal, eso sí, despois das eleccións, señor Moldes. Moi ben. Ben, empezo pola portavoz do BNG. É dicir, me sonreía, pero non por nada, porque me fai moita gracia polo discurso, ou me reía, non ten ningún problema, pero non me ría de usted, me reía da súa expresión porque me gusta moito, en este caso, como utiliza o Bloque. É dicir, se o Bloque contrata unha empresa para facer un servicio, é un servicio indirecto. Se o fai o PP, é privatizar. Sabes vostede quen privatizou o servicio de auga en Poio? Quen? Non sei, digamos vostede. Digo vostede. Non sei. Non Eu lle sabe. contesto despois na miña que non vou facer como fallas o para ser portavoz. candidata, en este caso, a alcaldía en Poio, debía coñecelo. Porque foron vostedes quen privatizou o servicio de auga en Poio e da basura foi o Bloque e o PSOE. Pero non, eso non é privatizar, eso é servicio indirecto. Desa é a diferencia. Non, foron vostedes os que privatizaron o servicio de auga e saneamiento neste Concello. Non se olvide deso. Nos ven aquí o señor Gregorio a decir, que a veces me sorprende moitísimo que sei aquí, é que Pontevedra o fixo. Claro,
E por culpa de vostedes non se pudo facer, porque a lei cambiou no 2018 e agora non se pode facer tasa, ten que ser tarifa. Por eso, todo eso non é que sexa desfavorable, é que era ilegal, perdón, non interrumpa, home, que non interrumpa, non interrumpa, non interrumpa. Como di que leva 7 anos non interrumpa, home. suspendido, non é despois verdade, se queixa cando invitamos. Diga a verdade. Eu a vostede yo interrumpín. Eu sei que se pon nervioso, pero despois cando invitan a sair do pleno, lle parece mal, é todos os días igual, interrumpe, eu escoitei de todo, podo estar de acordo ou non, pero respetei e non molestei, ni o increpei, ni o interrumpín. Ora me toca a min e os veciños van a creer a quen eles queiran. Non porque máis berre lle van a creer máis, vale? Logo, vostede tuvo a súa intervención, a portavoz do BNG tuvo a súa, eu calado, e agora estou facendo a miña. Votamos e os veciños despois van a saber a quen creen e xa está. Non berre, non solporice, tranquilidade. Moi ben. Logo, no 2018 cambia a lei e é cando impide que se cobre como tasa e ten que ser tarifa. Por iso lle digo que o que vostedes presentaron aquí era ilegal. Ben, nos fíxese que somos transparentes, que se vostede vai á publicación que fixo o Concello, pois puxemos un cuadro donde di, porque podíamoslo ocultar, pero é que non temos necesidade de ocultar, porque se fai o primeiro ano e despois no terceiro outro ano, porque o primeiro ano hai 3 actuacións que son Vilariño, Fragamoreira, Caeira, e o terceiro ano se completan todas as actuacións. E no cuadro da publicación, aí os veciños poden comprobar o que se vai a cobrar en auga o primeiro ano e o terceiro ano. E van a comprobar o que se vai a cobrar na rede de sumideiros o primeiro ano e o terceiro ano. Aquí o portavoz do PSOE nos decía, nos, aquí hai por hoteles, sí, o consumo da auga, pero a rede de sumidoiros, todo o mundo paga o mesmo. Paga o mesmo un hotel con 4, con 20, con 40 habitacións que un comercio que ten un almacén. Logo, non intenten ganar o servicio de auga... Está mentindo. Perfecto. Por metro cúbico. Non me interrumpa, por favor. Non me interrumpa. Non me interrumpa. Ben, logo, o que lle decimos nós está claro. Nós vamos a tomar a decisión de traer un novo contrato tan necesario para este Concello. Porque vostedes non foron capaz de facer e nós o vamos a intentar facer. Igual estamos equivocados, seguramente, pero que non vamos a quedar con esa dúbida como vostedes quedaron. E nós, por que queremos un novo contrato? Porque se queremos ter un polígono en Fragamoreira, ten que saber de onde ven a auga e para eso necesita un depósito e ten que saber o que se vai a facer con esa rede de sumidoiros. Por eso é necesario ese novo contrato. Si temos que repoñer servicios, por exemplo, na PO 308, necesitamos ese contrato. Pero se eso non o fixo logo, vostedes, nós, nós. Pero, por favor, é decir... Pero que minte. Pero vostede pode ser un pouquiño... Vostede pode ser un pouquiño respetuoso. Pero fixo algún vale, eu me vou a calar, faga vostede o que queira, porque se o invito despois a abandonar o pleno, temos un alcalde que é un ditador, sexa vostede o que faga e diga o que queira, un me calo, e cando vostede me permita, eu vou a seguir falando. Podo falar? Estou na miña... A decir, estou na miña... Creí que me daba palabra. É que eu, por favor, é que é increíble, é increíble, eu creo que os veciños non merecen este espectáculo do portavoz do Partido Socialista. Perfecto. E mire, só lle vou dicir unha cousa, portavoz do BNG. Sabe cal é a única diferencia entre vostedes e nós? Vostede di que os carteles os firman. Nós tamén. Pero sabe cal é a diferencia? Que vostedes os rachaban. Vale? Porque eso, si quere, yo pasamos en vídeo co candidato da súa lista. Esa é a diferencia. Nós nunca llevamos a rachar os carteles. Poden empapelar todo o pollo. Respeten o mobiliario, non hai problema. Pero vostedes os rachaban. Vale? Esa é a diferencia entre vostedes e nós. Nós non temos ningún problema. Vostedes fan a súa labor de oposición. Me parece moi ben. Esa, a eu non teño ningún problema cos carteles. Me molesto mellor un pouco máis cando no colexio meu fillo, por exemplo, teño que ver un cartel con unha caricatura miña, con insultos, sin firmar. Esa non me gusta tanto, vale? Pero despois, o demais, non teño ningún tipo de problema. Vostedes están na súa labor e no seu dereito. Non hai ningún tipo de problema. Pero a diferencia é esa, que vostedes, e si quero yo paso en vídeo, rachaban os cartéis do Partido Popular, rachaban as lonas, vale? Candidatos da súa lista. E sabe que o ten en vídeo. Esa é a diferencia. Nós non vamos a arrancar ningún só cartel. E xa para rematar, desde o equipo de goberno estamos convencidos de que este contrato é un bo contrato para os veciños e as veciñas de Poio. Moi ben. Vamos a votar. Vale? Votos en contra. Da aprobación. Da ordenanza fiscal. Ordenanza fiscal. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Que non é fiscal, é ordenanza. Vale. E votos a favor? Moi ben. O punto 7
expediente 243/2025, aprobación inicial, estrutura de custos correspondente á concesión de servicios para a xestión dos servicios de abastecemento e saneamiento. Sí, a proposta que tamén foi dictaminada pola Comisión de Facenda. Moi ben. Pois nada, é dicir, este punto está relacionado co que viñamos falando anteriormente. En este caso, pois, é unha aprobación inicial dunha estrutura de costos, se fixo unha consulta a distintas, creo que a 8 empresas se contestaron 7, é un trámite tamén un procedimento de nova contratación. Ora, unha vez finalizado este trámite, aprobado, se remite, en este caso, á Xunta de Galicia e existe unha exposición onde se poden facer alegacións e demais. É dicir, é continuar con todo o trámite para poder facer a aprobación, pois é un trámite máis deste contrato da concesión tanto de auga como de saneamiento. Ben, pois como seguimos falando do contrato da auga, pois aproveito para continuar a miña intervención o fío. Por alusión, xa que moitas veces non podemos facer vostede nas súas intervencións nos salude directamente e logo pois nós temos que ter o dereito a podernos defender. Vostede fala de cartéis que non están asinados. Mire, o BNG cando colga cartéis ou cando ten que facer un ataque o asina, non se esconde. Vale? Entonces, cando vostede dirixe que hai carteles coa súa cara, bueno, pues, con determinadas frases, non o sei, dende logo non serán feitos por este grupo, porque non é a nosa maneira de actuar. Nin tampouco nos escondemos detrás de perfiles falsos nas redes sociais para difamar. Sempre a cara, mellor. Con coherencia e dicindo as cousas como hai que dicilas, sin esconderse, porque estamos aquí para decir e para facer política cada un coas súas ideas, pero sempre dendo respeto, porque creo que todos somos veciños e nos temos que respetar. Dito isto, vostede falaba de que o BNG, cando entrou, fixo e privatizou os servizos. Mire, evidentemente, hai moitos servizos neste Concello que están privatizados, claro que sí, pero sabe que pasa? Eu, ademais, o digo sen ningún tipo de complexo. Cando unha administración ten que privatizar un servizo, ten que valorar o seguinte: cando se privatiza un servizo, se privatiza porque vai a mellorar a calidade do veciño. É porque se non se privatiza, pois, por exemplo, como pode ser a agua, como podemos falar do contrato do lixo, bueno, e outros servizos, non sería viable poder levar a cabo eses servizos pola institución, da maneira que están agora e da maneira que funcionan agora as institucións. Por iso, moitas veces non, maioritariamente a lei e a administración pois está preparada para que moitos dos servizos teñan que ser privatizados. Outra cousa é que vostede privatice un servizo o 100%. Nos o que estamos dicindo aquí é que se use a fórmula donde o Concello supervise e o Concello de alguna maneira poida seguir levando a xestión de recollida do financiamento, que non pase a ser unha xestión directa da empresa. E a maiores, ao fío do que lle decía eu, cando un decide privatizar un servizo, teno que decidir porque vai a mellorar a calidade de vida dos veciños, pero é que vostede, coa decisión que está tomando, non está mellorando a calidade de vida dos veciños, está os perxudicando, porque o que ten que saber toda a veciñanza, e que os coiten ben, é que no ano 2027 o recibo vai a subir máis do 50%. Sí, vai a subir máis do 50%. O que ten que saber a veciñanza é que actualmente todas as persoas que teñan un pozo van a comezar a pagar unha cota que actualmente non pagan. O que ten que saber a veciñanza é que no 2028 esa subida vai a ir progresando ata que vamos a ter unha subida histórica no recibo da agua. Eso é o que lle ten que contar. Entón, vostede está privatizando o servizo ou está privatizando o 100%, pero é que se a min polo menos ven e me di que está facendo esta xestión, pero vai a mellorar a calidade dos veciños e que ten que facela porque non é efectiva facela de outra maneira, pois lle podo decir, bueno,
pero é que neste caso sí se pode facer con outra fórmula, porque a tiña, o que pasa que non quere recoñecer que quere aprobar un proxecto que xa está feito por anterior mandato, porque como vai a facer iso? Darlle a razón a los del bloque, a los del PSOE, como vai a facer iso? Non, teño que sacar un novo. Entón, eu fagolle un chamamento a que, de verdade, ao sentido común, a que retroceda, a que tome conciencia, a que non revirta esta subida e a que, dende hoxe, reformule o contrato da auga, porque está obligando a oposición a non formar parte deste contrato, porque dentro de 2 anos, cando os veciños se lle suba a factura, nos vamos a decir que estábamos en contra e que había outra maneira de realizar esta xestión. Vostede non. Entonces non veña contando, non fale de privatizacións, nin enrede, que a verdad iso faino moi ben, vostede fala de ilustrar, eu falo de enredar, vostede enreda. Iso faino moi ben, ten un talento espléndido para facelo. Pero eu agora, o que sí que me gustaría é que enredara menos, mostrase máis, e dixese aos veciños o que vai a subir o recibo. Non fale do cuadro que publicou porque a transparencia así lle obliga. Non. Diga claramente o que vai a supoñer. Vostede o sabe, por iso non profundiza. Porque cando vostede está seguro de algo, profundiza. Pero nisto, vostede vai e vai collendo curvas, porque non lle interesa entrar na esencia da cuestión, porque sabe que temos razón. Bueno, neste punto 7, aprobación da estrutura de coste, para que quede claro, non estamos a favor de que se continúe co contrato. Non estamos a favor da ordenanza das tarifas que se aproban. Eso é que non estamos a favor. Estamos a favor dos proxectos porque son os nosos proxectos exactamente os mesmos que non sufriron ningunha modificación. Polo tanto, queremos que se saque a licitación o contrato. O alcalde afirmou que levamos 7 anos co contrato caducado. Os contratos teñen a posibilidade de prorrogarse durante 5 anos. Leva 2 anos co contrato prorrogado vostede, porque quixo facer este invento de que paguen os veciños todas as obras. Non me contestou con respecto á xestión da factura, que non é un problema menor. É dicir, queremos saber que se vai a facer coa factura que actualmente está xestionando Viacua no contrato vixente para o cobro da basura, que, se yo remitimos esa tramitación a oral, vai a ter unha implicación dun 4% na recaudación, máis ou menos. Por lo tanto, queremos saber o Concello que vai a facer con eso. Se ya vai a continuar coa xestión desde a empresa do Servizo de Sumidoiros e de Abastecemento, ou se o transfire á Diputación. Queremos sabelo, creo que é importante. Logo, esa vinculación que fai vostede dos proxectos co sablazo do terceiro ano é absolutamente mentira. Non hai ningunha relación entre os proxectos e a subida que vostede fai o terceiro ano. A única relación que hai é que despois das eleccións. É a única relación. É máis, é imposible que os proxectos desta envergadura, por certo, que non diseñou vostede, iso que fala do seu modelo, vostede non ten modelo porque copiou exactamente o noso, dicir, o modelo do gran depósito non é un depósito para Fraga Moreira, que ten un uso industrial, é un depósito para abastecer as zonas altas, para abastecer aqueles núcleos de poboación que están nunha cota tan alta que no futuro nos pedirán abastecemento de agua e coa infraestructura actual non lla podemos dar, mellorar aquelas redes que temos obsoletas na PO, na Caeira, determinadas zonas e melloras necesarias. Vostede, neste caso, o que fixo foi coller os nosos proxectos e traelos aquí. Por tanto, non hai estrategia como vostede di. Me preocupa que vostede faga esa vinculación porque enganar os veciños. Non é certo, non só que non se van que non ten que ver coa subida, porque máis, os proxectos non van a estar en 3 anos. É imposible que proxectos desta envergadura estén rematados no terceiro ano, coas implicacións que ten, porque ese gran depósito, ademais de ter un colector ao depósito que existe
en Albar, no Alto de Albar, ten unha infraestructura importante, permisos, xestión dese proxecto que teñen que informar moitas administracións. Xa lle digo eu que é imposible. Por lo tanto, vinculalo ao sablazo coa execución dos proxectos é unha gran falacia. E dígame vostede en que parte do proxecto, en que parte do seu documento existe esa vinculación, que é completamente falsa. Por lo tanto, resumindo, vamos a aprobar a estrutura de costes, estamos a favor dos proxectos porque son os nosos proxectos, o que estamos en contra é da ordenanza que regula as tarifas que implican un sablazo e unha subida brutal para os veciños do noso concello. Moi ben. O sea, aquí estamos aprendendo moitas cousas. Decir, eu quero que faga unha reflexión. Vostedes realmente pensan que algún veciño lle está creendo que se vostedes tuveran a posibilidade de facer un contrato donde tuveran 15 millóns de euros en obras antes das eleccións, non ian a facer? Vostedes realmente creen que alguén lle cree cando din non se tiñamos todo feito, non se tiñamos todo? Vostedes eran o xa íbamos a facer. Foi unha pena que non fixeran. É dicir, fai unha pena que non fixeran. É dicir, logo, que sucede? Que ao final, por moito que vostedes pensen que a xente se pode enganar, manipular, é dicir, a xente non é tonta, é dicir, se vostedes non fixeron foi porque non foron capaces ou porque non se puxeron de acordo. E tamén nos van a demostrar vostedes e que vostedes eran capaces desa fórmula máxica que teñen vostedes a quitar un novo contrato da auga se a necesidade de facer ningunha ordenanza. Tamén, se se puxeran co contrato da auga en serio, saben vostedes que tiñan que facer unha nova ordenanza. Logo, por eso demostramos, decir, a nós non nos asustan as eleccións ni o resultado das eleccións, porque como vostede di, é que no ano das eleccións vai a vir o primeiro recibo. Claro, pois non hai ningún problema. Pero sabe por qué? Porque voy a utilizar a súa palabra, enredar. Sabe vostedes quenes enredaron? Vostedes. Se non enredaran, tiñan un contrato novo, tiñan, en este caso, actuacións feitas e, pois, todos contentos. Pero como vostedes enredaron, pasaron os anos, terminaron as prórrogas e non foron capaces de sacar adiante un novo contrato. Vostedes pensan que hai algún veciño que lle cree no, que isto é noso, só tiñamos e só íbamos a facer. E por que non fixeron? E por que non fixeron? Feito histórico, decía vostede. Sabe o que é un feito histórico? Mira, un feito histórico vai a ser que un veciño de Vilariño, por exemplo, poida ter saneamento e que non teña que vaciar o Pozo Negro. Vale? Eso, por exemplo, un feito histórico. Ou que en vez de ter auga do monte, pois poda ter auga municipal. En Fragamoreira, un feito histórico, ter saneamento e ter auga. Na Caeira, pois que ás 8 da mañán non existan dúbidas se se poden duchar ou non. Esos son feitos históricos. Esos son feitos históricos. Porque a día de hoxe temos moitos veciños no noso concello que esa a nosa maior preocupación e por eso con noso contrato as primeiras obras van donde nos consideramos que son prioritarias. Vale? Porque nós tamén podíamos quedar ben e dicirle a todo o mundo vamos a poder facer obras en todo o concello. Non, é inviable facelas todas a vez. Logo, donde vamos a actuar primeiro? Donde consideramos que é prioritario. Donde é prioritario? Pois donde aqueles veciños non teñen nin auga nin saneamento. Por eso as primeiras actuacións son en Vilariño, en Fragamoreira e na Caeira, que temos redes que rompen cada metro e medio. Logo, vostedes sigan dicindo o que queiran. E lle volvo a repetir, feito histórico é que os veciños poidan ter o que non tuveron a toda agora. Di vostede, estaríamos de acordo en aquelo que mellorara a calidade de vida. Home, que un veciño non teña auga e pasa a ter auga, este equipo de goberno considera que mellora a súa calidade de vida. Que un veciño non teña saneamento e pase a ter saneamento, consideramos que mellora a súa calidade de vida. Logo, nós, con este contrato, repito, nos podemos equivocar, como todo o mundo, pero lle volvo a decir, non vamos a quedar coa dúbida e nós non vamos a enredar. Por eso estamos aquí aprobando unha nova ordenanza, aprobando un novo estudio de costes e, sobre todo, sacando pa diante un contrato que vai a traer máis de 15 millóns de euros en obras para todos os veciños e veciñas do noso concello. O que máis? Si vostedes no fondo están contentos, porque vostedes din, mima, nos están quitando de enriba un marrón que quiten o contrato da auga, menos mal. Menos mal. Porque estou seguro que se vostedes gobernan dentro de 2 anos, non lle van a baixar o recibo a auga a ningún veciño, Estou seguro. Sabe por qué? Porque co seu goberno, os veciños de Poio pagaban os impostos máis caros de toda Galicia. Logo, vostedes non son ningún exemplo, Nos chegamos aquí e cumplimos a nosa promesa. Baixamos a viñeta dos coches, en este caso o imposto dos coches. Baixamos os vados
E baixamos do 0,47 ao 0,43 o IBI. Logo, vostedes nos van a dar a nós algunha lección de impostos cando vostedes foron o goberno cos impostos máis caros de toda Galicia? No, é que de vostedes non podemos aprender nada. Non son exemplo de nada. Vale? Logo, este goberno vai a seguir adiante cun contrato que vai a traer 15 millóns de euros en actuacións en todas as parroquias. A educación non se compra. Sí, ten a palabra. Sí, bueno, vostede vai a superarnos na subida. Isto non é engañar a ninguén, vai a ser un feito. Entón, bueno, como os plenos quedan gravados, pois quedará grabado o que hoxe eu estou dicindo aquí, porque vostede nos vai a superar, vai a bater todos os récords da subida. Entonces, toda a subida que vostede di que podemos facernos, dende logo vai a estar totalmente superada. Vostede decía que nos estábamos enredando, non? Nos estábamos traballando, estábamos xestionando moitas das cousas que estábamos facendo, agora vostede aproveita para mostrar ou para inaugurar. Entre outras cousas, hoxe, estes proxectos que están traendo aquí, pois o que facíamos nos era preparalos, levar todo adiante para que hoxe se poidan atraer a este pleno. Pero durante a súa estancia na oposición, vostede fixo moitas cousas. Pois eu ainda me acordo cando vostede e a súa compañeira Rocío estaban na plataforma do polígono de Fraga Moreira. Agora fan bandeira, por exemplo, de que hai que levar adiante o polígono, pero durante anos vostedes estaban do outro lado. Agora están deste. Perdone, déixame acabar a intervención, porque vostede dille o portavoz do Partido Socialista que interrumpe, pero vostede agora estáme interrumpindo a min. Logo, creo que vai a ter a súa quenda, vai a poder facer as réplicas, vai a poder facer as alusións, e como, claro, nós non vamos a poder falar, pois teño que aproveitar o tempo que me queda para poder adiantarme algunha das alusións que seguramente vai a facer. Decía tamén na súa intervención que nos estamos falando dun contrato que non tiña, digamos que, trámites realizados. Non é certo. En marzo de 2023 ese contrato e a proposta do contrato da agua con todos os trámites que había que realizar pasou por pleno. E vostede estaba nese pleno. Creo recordar que non sei se foi no pleno de marzo ou no pleno de febreiro, pero pasou os trámites previos que había que realizar. Como que non se estaba facendo? Sí que se estaba facendo. E nós tiñamos claro que esa iba a ser a fórmula correcta. E claro que nós defendemos que a xente que neste momento non ten saneamento, que é unha porcentaxe baixa, pero que ten todo o dereito a ter saneamento, claro que defendemos que é necesario. O que non defendemos é o modelo que vostede trae aquí. Porque cremos que o modelo ten que ser o que nos tiñamos recollido no proxecto, que precisamente estaba preparado e formulado cun estudio económico pensado en non revertir ese recibo dos veciños. Eso é a diferencia entre nós e vostede, que nós pensábamos en non causar prexuicios á veciñanza. E vostede o que está pensando é en derivar responsabilidades á empresa privada e o que pase pasará. Pois eso precisamente é o que nós non queremos que suceda. E dende aquí o volvo a decir, non estamos de acordo coa proposta de xestión que vostede trae do contrato da agua. Sí estamos de acordo en que hai unha necesidade de realizar estes proxectos, pero oiga vostede, non xustifique unha mala xestión económica coa necesidade que teñen os veciños de ter saneamento, porque iso é difamar, iso non é xusto e iso é darlle a volta á verdade, que é algo que vostede xa lle dixen que ten un talento especial para facer. Mais nada. Moi ben. Portavoz socialista, ten a palabra. Sí, non recibín ningunha resposta con respecto ao tema da facturación da xestión de residuos sólidos urbanos. Quero pensar que se le colou. O sea, se despistou, porque se non tería unha resposta, porque é unha pregunta moi sinxela, quero dicir, non ten ninguna complicación para ser tratada. Por lo tanto, entendo que
non sabe nin de que lle falo. Supón unha cuantía relevante. Fala vostede que nos está facendo un favor porque logo, claro, se estuéramos nós, non íbamos a reducir o recibo. E o de así tan abertamente, e claro, é que se profundizas en calquera cousa do que vostede di, dache a risa. Entón indigna, porque é indignante. Quero dicir, unha vez adxudicado o contrato, que as empresas teñen unha previsión de ingresos, vostede pretende que nos lle reduzcamos. Iso é a política que vostede fai. Se pode facer iso? Sabe que non se pode. Sabe que non é posible, unha vez que está adxudicado un contrato, reducir os ingresos. Porque, ademais, é un dereito que ten en función dese contrato e que, ademais, pasa o cobro directamente á propia empresa. Non pasa nin tan siquiera polo orzamento municipal como pasa agora. Por iso fai esas cantos, esas alabanzas, como estuéramos na Misa del Gallo, pero realmente, se profundizas en calquera das cousas que vostede di, é todo falaz, completamente falaz. Lle pregunto outra pregunta concreta. Vostede desos proxectos que chulea de Vilariño, a Caeira, Fraga Moreira, Depósito, mellora da PO 308, San Antoniño, de algún desos fixo vostede? Fixo algún proxecto desos? Ou xa os atopou feitos? Polo tanto, nos ven cun discurso moi bonito e o que lle interesa aos veciños é o seguinte. O que lle interesa aos veciños é o seguinte. Nos 2 primeiros anos vai a subir o recibo de maneira significativa e no terceiro ano, despois das eleccións, non no ano electoral, señor Moldes, despois das eleccións, lle vai a meter un sablazo. Un sablazo. Con argumentos falaces. Falaces. Vostede debería ser honesto e decirlle aos veciños que, efectivamente, o terceiro ano lle vai a meter un enorme sablazo. E afirmalo para que os veciños sepan o que lle espera. Porque vostede ven aquí dicindo, ou chegou ao Concello dicindo e predicando de que o Concello de Pollo tiña os impostos máis altos de todo Galicia. E pretende que baixando 4 migallas e subindo no contrato do contrato de abastecemento e de saneamento 50 veces máis, pretende erigirse como o que baixa os impostos. É unha enorme falacia. Vostede baixou unha de cara á galería, porque non lle quedaba outra, porque tuvo mobilizando a todo o Pollo, a rodeando o Concello, a recorrendo en coche o municipio, facendo política barata, e algo tiña que facer. E baixou migallas. E agora, a través do contrato de agua, mete un enorme sablazo aos veciños. Pero lle oculta de cara ás eleccións. Isto invalida a calquer dirixente. Enganar aos veciños desta maneira tan miserable. En calquer caso, o tempo nos dará razón. O tempo nos dará razón. Moitas gracias. Moi ben. Sabe vostede o que é unha falacia? O que acaba de decir vostede. Vostede sabe que coa nova lei é imposible facer, en este caso, ningún tipo de recaudación que contabilice como ingreso nos presupostos. Porque non é unha decisión do goberno de Pollo, senón que é unha decisión da nova lei que existe. Isto está así. O que máis? Lle invito a que sea valente e a que lle pida un informe ao tesoreiro e interventora a ver se o que vostede propón ou o que vostedes propón, se poden facer. É que vostedes non propoñen nada, claro. Lle contestei que non é posible baixar unha vez licitado. Entón, está falando de outra cousa. Disculpe. Se dá conta como deriva hacia un tema do que nadie falou. Disculpe. Vostede acaba de decir que a fórmula que vostedes pretendían facer iba a ser un ingreso e aparecía como un ingreso nos non propios dicen presupostos. Exactamente eso. Dicen que con este sistema non está integra grabado, está grabado. Digo que con este sistema non integra orzamento. É que non hai outra posibilidade. Pero dixen eu que había outra posibilidade. Non, digo eu. O que digo, señor Moldes, é unha afirmación. O que digo, señor Moldes, que o que di vostede de que si no suposto de que outro equipo de goberno chegara, non é posible baixar a taxa. Diga a verdade. Eu lle vou facer outra afirmación. Señor Moldes, é posible. Non me interrumpa, me deixe contestar. Pero nunca contesta. Eu vou contestar. A factura, fale da factura. Mira, está interrumpindo seguido porque non lle interese. Vostede sabe de sobra porque pedimos, mire, nos pedimos informe do secretario, da interventora, do tesorero e un informe externo sin pagar, de técnicos da Diputación de Pontevedra.
E todos coinciden no mismo. Non pode existir unha taxa. Logo, non hai outra fórmula alternativa a nosa. Vostedes sempre teñen as fórmulas alternativas. Tiñan unha fórmula tamén alternativa ao Gama, que ahora saliu outro día na prensa que vai a cerrar. Vostedes sempre teñen alternativas. Moldes, ese é o modelo. Perfecto, por favor, non me interrumpa. O subida de impostos. Volle demostrar o modelo diferente ao nos. Mire, sabe o que fixeron vostedes? Vostedes chegaron a Samieira, foron a Arén, e igual lle vai a sonar isto. Camiño da Coita. Viña nese listado que di vostede que é seu. Non é seu, é dos técnicos municipales que informan onde son as actuacións necesarias. Escoíteme un momento. Vostedes chegaron a Arén e lle pediron unha veciña depositar os terreos, deixen os terreos, que vamos a depositar as tubases e despois vamos a poñer, en este caso, o saneamiento. Sabe o que fixemos nós? Cando chegamos, sin necesidade deste contrato, no primeiro ano, tuvemos que a esa señora e a varios veciños no Camiño da Coita poñerlle o saneamiento que viña nese listado que vostedes lle prometeron e que non lle fixeron. Logo, esa é a diferencia. Que fixeron vostedes? Que fixeron vostedes? Que fixeron vostedes? Pois moi fácil. O que fixeron foi enganar a varios veciños dicindo que se lle deixaban depositar as tubases, os materiales nas súas fincas, que lle iban a levar o saneamento ás súas casas. E non lle fixeron. Cando chegamos nós, sin tan siquiera ter o contrato que estaba nese listado que propoñen os técnicos municipais para actuación neste Concello, pois en menos dun ano nos comprometemos no Camiño da Coita e eses 3-4 veciños que para vostedes di e un veciño que máis dá, para nós non nos dá, e aí ten o saneamento. E o mismo lle demostramos en Vilariño. Mire, en Vilariño, que vostedes un día se puxeron todos así revoluzados, é dicir, había un veciño que cando fomos ali, as lágrimas nos ollos, e está aí ese veciño, é dicir, cando viña aquí se lle decía é que non podemos gastar para 2 veciños 80.000 euros para levar saneamento. E este goberno, no seu primeiro ano, podíamos ao mellor eses cartos investirlos noutros lados, pero entendíamos que era unha actuación prioritaria. E eses veciños teñen saneamento. Vale? É dicir, 3. Vale. 3, moi ben, teñen saneamento. E cando viñan aquí, se lle decía non vamos a gastar eso, pero claro, estuveron esperando 28 anos e non tiñan solución. Lle vou a poñer outro exemplo da súa boa, en este caso, inversión en saneamento, recollendo o que di o antigo concelleiro de obras. No Subiño gastaron máis de 400.000 euros e os veciños están pagando e non se poden enganchar porque desde o segundo piso baixo terra teñen que volver para arriba. Vale? E cando, como di vostede que este na oposición non fixo nada, a eses veciños, incluso a Asociación de Veciños de Combarro, lle axudamos a gestionar unha subvención de máis de 20.000 euros e tiñan eses cartos para pagar a situación. E vostedes tampouco foron capaces de conseguir este terreo. E sabes o que temos que facer nós? Despois de vostedes malgastar 400.000 euros donde ningún veciño se enganchou, nós ahora temos que solucionar todo eso e buscar un servicio alternativo para poder dar cobertura a eses veciños. Logo, a nos leccións vostedes, ninguna. Tuveron 28 anos para demostrar o vos que son. Agora critican, pero durante 28 anos foron incapaces de demostrar a súa xestión. E repito, este equipo de goberno está orgulloso de poder traer este novo contrato con máis de 15 millóns de euros con IVA incluído para todos os veciños, pero sobre todo porque vai a mellorar a calidade de vida daqueles veciños que non tiñan auga, que non tiñan saneamento, que tiñan averías constantes. E por eso nós non enredamos. E o Camiño da Coita é unha demostración. Nese listado que propoñían os técnicos, nós no primeiro ano, sin contrato de auga, aí están eses 3 veciños conectados. Decía por aquí, escoitei eu, por un veciño. Pois sí, e neste goberno, si por un veciño, neste goberno, por un veciño, si temos que traer saneamento, o vamos a traer, e por 2, e por 3, e por 4, e por 5. E vamos a facer o que vostedes non foron capaces de facer en máis de 7 anos, que é un novo contrato para todos os veciños. E o vamos a facer. Vale? Moi ben. Perfecto. Vamos a votar. Votos en contra. Abstencións e votos a favor. Moi ben. O punto 8, expediente 1469/2025, proposta alteración porcentaxes gasto plurianual, proxecto de reurbanización PO 308, treito PK 0 máis PK máis 400. Ben, explicamos un pouco en que consiste isto, é dicir, cando se iniciou todo este proceso, por parte do enxeñeiro municipal, se fai un cronograma do que é as propostas de actuación e de execución do que é as obras.
Logo, o enxeñeiro municipal propón, decir, a nós se nos propón que non se podía actuar nesta estrada nos meses de verán, que é algo que compartimos, e esta actuación se dará comezo no mes de setembro, unha vez que pase o que é a Volta Ciclista a España, pois a idea é dar comezo a semana seguinte. No primeiro ano, o que en este caso propoñen os técnicos é pois unha execución en torno ao 30, e o seguinte ano, como é en este caso pois é plurianual, pois fala dun 73,3% aproximadamente. Logo, a Lei de Facendas Locais o que indica é que en contratos plurianuais no segundo ano non se debería incrementar ese 70%, a non ser que sexa justificado e demais. Logo, nosa justificación a temos, en este caso, por esa proposta do enxeñeiro municipal, que en vez de ser un 70, pois é un 73%. Isto ven, sobre todo, polo primeiro ano, polo tema de execución, que temos que empezar a partir de setembro, e o que calcula el que podemos executar sería ese 30%. Logo, ven a pleno, para, en este caso, para a votación, pois para de unha maneira alterar esas porcentaxes no gasto plurianual do proxecto de reurbanización da PO 308. Nada ten que ver ni coa financiación, decir, isto é un convenio que existe entre o Concello e a Xunta, e donde nós, a parte do Concello, financiamos co máis provincia da Diputación de Pontevedra, e esta é a proposta que traemos. Sí, nos vamos a votar a favor, porque non entendemos que non se debe demorar máis, entonces vamos a emitir o voto favorable. Si nós estamos a favor, igual que en Facenda, votamos a favor. De forma unánime. E o seguinte punto, o punto 9, expediente 104/2025, aprobación do proxecto de expediente de contratación das obras, proxecto de reurbanización da PO 308. Vale, pois aquí o mesmo, é dicir, polo importe, por suposto, que ten esta actuación, en este caso é competencia do Pleno Municipal, a aprobación para poder seguir coa contratación desta obra, licitación e demais. En este caso é pola partida económica que ten este contrato. Sí, no mesmo sentido. Vamos a votar a favor. Si nos vamos a votar a favor, pero queremos manifestar o que xa manifestamos no seu momento, que non se modificou, que creemos que a rotonda, o feito de que se manteña esa deformidade na rotonda que é contraproducente contra a xestión do propio tráfico, creo que unha parada de bus nunha rotonda non é o máis axeitado. A proposta que teñamos nós e que serviu como base para este proxecto, creo que era, nese sentido, moito máis eficiente en canto á seguridade, e logo tamén nos preocupa que hai diferentes espazos que se destinaban a estacionamento e que na actualidade se poñen como elementos quero pensar que é unha exigencia da Xunta, dos pasos de peóns e demais. Lamentamos que, despois de tanto tempo esperando por un proxecto destos pola Xunta de Galicia, que se fixeran que se fagan nesta fase solo 400 metros. Recordamos cando o alcalde en época electoral, para intentar culpar ao Concello de Pollo dunha infraestructura que da Xunta paseaba a unha persona con parálisis cerebral pola PO 308, e que non se asumira tamén esa zona dun total de 1.800 metros, que se fagan só 400, tamén nos parece representativo do pouco peso que ten Pollo na Xunta de Galicia, a diferencia de Sanxenxo, que se fixeron casi 3 dunha sola tacada, e cunhas calidades diferentes. Creo que é xusto poñelo de manifesto despois de tanto tempo. Ben, seguramente é a demostración do descoñecemento. Se vostede compara os metros e os custes de proxectos noutros concellos co de Pollo, se miramos o presuposto desta actuación, pois en tan poucos metros todo o que se vai a investir, igual aí está o resultado. É dicir, estamos falando dunha actuación que supera máis de 1.700.000 euros, é dicir, unha actuación moi importante, e en tan só 400 metros, como di vostede, gastar todo iso será por algo. É dicir, é pola calidade, primeiro, dos materiales que se elixiron, beirarrúas en pedra, en boa calidade, semáforos seguros nunha zona complexa, e por eso estamos moi orgullosos. É dicir, outra opción cal sería restar calidades e
avanzar máis metros. Nos preferimos ir tramo a tramo, pero sobre todo que a entrada de Pollo, que é un feito histórico, dunha vez por todas, pois teña unha entrada que é a que se merece. E iso, pois de alguna maneira, o demostra o importe do presuposto que se vai a investir nesa zona. Que nese tramo supere 1.700.000 euros, que demostra todo o que se vai a facer, que tipo de, en este caso, de canalizacións, é dicir, en vez de ir dese material, seguramente podrían ir de outros máis económicos e baratos e se andarían máis metros. As beirarrúas, en vez de ir nos materiales que van, se foran noutros, se podrían avanzar máis, pero non. Decidimos camiñar menos metros, pero utilizar materiales de primeira calidade. E o noso compromiso é claro, empezar a executar ese primeiro tramo e xa traballar no proxecto do seguinte tramo para que o que é unha zona das máis pobladas do noso concello pois conte pois cun modelo accesible, un modelo que vistoso, que estéticamente pois vaya en concordancia co que é a zona, e por eso estamos moi orgullosos do proxecto que se trae, e sobre todo foi un proxecto que foi traballado conxuntamente, e antes de tomar moitas desas decisións foi elaborado conxuntamente e consultando os propios técnicos, en este caso da Xunta de Galicia, que foi tamén un pouco na toma de decisións que influíron pois sobre todo pois todas esas consultas que se viñeron realizando. Moi ben, votos a favor? Vale. Ben. O seguinte punto é o punto 10, mocións urxentes. Creo que pasou ese pola Comisión de Urbanismo. Por urbanismo, sí. Vale, se trae, en este caso, a modificación puntual do PSON de ordenanzas de edificación e un pouco, pois eso, creo que xa se falou unha mañá na comisión, pois a ausencia, pois en este caso, pois canto antes poder ter esta aprobación e poder seguir o trámite que non remata aquí, sino que segue cun período de exposición e mandar a outras administracións e demais. Votos a favor da ausencia? Ben, pois tratamos o punto. Vale. Boa tarde de novo. Hoxe traemos para aprobación provisional por este pleno a última versión da modificación puntual das ordenanzas de edificación do Pexón de Poio. É un documento que aprobamos esta mañá, como ben dicía o alcalde, e que recolle refundidas as alegacións rexistradas durante o trámite de información pública. Así que agora, co texto definitivo, traémolo para a súa aprobación e así para remitir o expediente debidamente diligenciado á Consellería. O interese público desta modificación puntual xa está máis que xustificado, como todos saben. É a maneira de ter as ordenanzas adaptadas á Lei 2/2016, a Lei do Solo de Galicia, o regulamento que a desenvolve, e a toda a normativa máis recente, en definitiva, a realidade actual urbanística, económica e humana do noso Concello, en definitiva. É unha modificación coa que resolvemos omisións e completamos lagunas que existían nas ordenanzas, e regulamos os usos que poden incorporarse nas distintas ordenanzas municipais, segundo, reitero, o regulamento e a Lei do Solo de Galicia do ano 2016. En definitiva, melloras no urbanismo que quedan a disposición dos veciños e veciñas, con avances tan importantes como volvemos a repasar pois a reducción da fronte mínima nas ordenanzas 5 e 6, reducindo de 12 a 6 metros para beneficiar a maioría dos veciños, facilitar a edificabilidade de solares con fronte mínima, con fronte a vía pública reducida, ou ben dos solares que carecen de fronte que xa poderán edificar adquirindo unha tira de terreo para o seu acceso, a introducción de muros de contención, unha bella omisión que queda solventada permitindo realizar recheos ou vaciados necesarios para horizontalizar os terreos en cada tramo, a actualización das referencias á normativa da habitabilidade con respecto aos accesos ás vivendas, ás escaleiras, aos ascensores, como decía, os usos conforme ao regulamento da lei, a inclusión de elementos como as marquesiñas, as pérgolas que non estaban contempladas. En resumo, melloramos de forma consensuada o urbanismo de Poio. En ese sentido, gustaríame agradecer a unanimidade dos grupos hoxe na comisión. Estou segura que
nesta votación, porque así foi como o expresaron esta mañán, que así o fixeron nas anteriores ocasións, tamén que o truxemos este expediente ao pleno. Hoxe, entre todos, damos un paso máis para avanzar para unha aprobación definitiva, insisto que redunde en beneficio de todos e todas, porque consideramos que o urbanismo é un ámbito no que compre ser aínda máis se cabe constructivos. É así como entende este goberno, e coido que todo o pleno debe estar ao servizo dos veciños para mellorar a súa vida e seguir convertendo Poio nun concello máis atractivo para vivir, para traballar e para investir, non? E para isto é fundamental adaptalo á legislación, á realidade social e económica e, sobre todo, ás necesidades da veciñanza. Isto non sería posible facelos en o traballo do persoal do Departamento de Urbanismo e por iso quero agradecerlles a súa implicación e o seu traballo e hoxe en particular recoñecer e deixar constancia do gran traballo que realizou por este Departamento a nosa compañeira Mónica Costal Blanco, a que recordou o alcalde ao inicio deste pleno, guardamos un minuto de silencio e cuxo falecemento nos deixou totalmente consternados. Descanse en paz, compañeira. Sí. Sí, manifestar o noso voto a favor, o igual que o fixemos na comisión. O expediente deste que non o teño. 1871. 1008/2018. Eso que queres coitar, 2018. Vale, votaremos a favor, porque é un proxecto no que vimos traballando desde hai un tempo, é bo que se aprobe definitivamente, é unha boa noticia. Entón, nese sentido, felicitar ao goberno. Ben, decir, eu, en este caso como presidente desta corporación e como alcalde do Concello de Poio, o primeiro que quero dar é, primeiro, felicitar a toda a corporación e dar as gracias porque, ao final, en este caso, este tipo de documentos, o PEXON e demais, canto máis consenso poida ter, vai a ser moito mellor para todos, porque ao final vai a ser un instrumento donde van a traballar distintas corporacións e por eso, canto máis represente as sensibilidades de todos e as inquedanzas e as aportacións, moito mellor. Por eso eu creo que en este caso é un día bo para o Concello de Poio e, sobre todo, eso, dar as gracias a toda a corporación, porque creo que este tipo de, en este caso, de proxectos e de modificacións do PEXON que salga aprobado de forma unánime, creo que é bo para todos. Votamos? Votos a favor? Moi ben. Sí. Actividade de control. Sí, nada, dase conta do estado de execución dos acordos precedentes e máis dos decretos da alcaldía para este período. Ben, rogos e preguntas. A todos. Teño unha pregunta para a Conselleira de Seguridade Cidadá. Eu creo que fan 20 días, máis ou menos, chamáronme uns veciños con preocupación porque diante da súa casa aparcou un coche, baixouse unhas persoas e internábanse no seu xardín. Esa veciña, ao salir, vía que non cesaban e sí que cesan nesa incursión na súa vivenda no momento que aparece o seu compañeiro. Fruto do temor, como é normal, chaman á Garda Civil, informándolle á Garda Civil de que estaban de servizo pola zona de Cerdeo Cotobade e informanlles que chamen á Policía Local, posto que nese día había servizo de tarde. Chaman, non reciben resposta, a Garda Civil, dende onde estaba, tarda preto de case 2 horas en chegar. Entón, a nosa pregunta é bastante sinxela. Simplemente gustaríanos saber cando vai volver a haber servizo de policía local polas tardes. Simplemente eso. Hola, buenas tardes a todos y a todas.
En primer lugar, si haremos las investigaciones oportunas a ver si esta señora ha denunciado, si hay una previa denuncia, si la Guardia Civil fue, cuándo fue, no se preocupe, que si usted me dice qué vecino es, yo me pongo en contacto con ellos y realizo todas las gestiones oportunas. No tiene más que con la salida si quiere, o le da mi teléfono y que se ponga en contacto conmigo, faltaría más. Eso por un lado. Y sobre y respecto al servicio de la policía local, estamos pendientes de la supuesta incorporación de 2 miembros nuevos desde la academia. Esperemos que pidan o que soliciten venir a nuestro concello. Ahora sí, ahora son las peticiones, saliendo de la academia los nuevos, y cubrirán las 2 bajas que tenemos. A mayores, y como ustedes nos han reiterado un montón de veces, se han pedido 6 auxiliares que prestarán su servicio a partir de junio, y en este momento tenemos 2 auxiliares contratados hasta que se suplan por los 6 para la campaña de verano. Tenemos que tener en cuenta que solo tenemos en la actualidad el 59% de la plantilla total. Seguimos con 3 miembros de baja prolongada, uno desde el mes de septiembre, otro desde el mes de noviembre y otro desde el mes de enero. A eso se le suman liberaciones sindicales, bajas puntuales, exámenes, permisos, es decir, una serie de circunstancias que en algunos meses hemos llegado a tener solamente el 40% de la plantilla para hacer servicio. Es decir, ante esa circunstancia o este panorama, en el momento somos los primeros que queremos que haya servicio de tarde, pero en el momento en el que lo haya, yo misma le llamo por teléfono y se lo indico. ¿Le parece bien? Vale. Simplemente para aclarar, porque non sei se entendín ben. Di que van vir 2 policías locais que saen da academia, pero que ainda non, o sea, ainda se ten que facer o proceso de selección, e esperemos que eses 2 policías locais escollan pollo. Eu foi o que entendín, listado, vamos, nos hemos solicitado a la academia, sí. Es un proceso. Sí, pero vostede díxeme, o sea, é simplemente para que me quede claro. Vostede di que solicitaron 2 e que esperan que os que saen da academia haya 2 que escollan pollo. Tú cuando sales de la academia, cualquier academia, tú pides un listado. Entonces nosotros hemos propuesto que tenemos 2 vacantes. Cuando ellos solicitan pollo, Villa García, Vigo, La Coruña, Cambados, cada uno elige lo que quiere. Solo por aclarar as súas declaracións, o servizo de tarde non o instauran, senón que o recuperan por perdérono, e, en segundo lugar, non creo que un concelleiro teña que facer investigacións sobre un altercado, senón que para eso hai un servizo que se ten que cumplir de seguridade. Simplemente eso. Pero vamos a ver, usted me está pidiendo una explicación, se la doy. Voluntariamente, yo me pongo en contacto, miro lo que ha pasado, por si hay una circunstancia anómala, adversa, inadecuada, improcedente, lo que usted quiera. Puedo utilizar 100.000 adjetivos calificativos. Me ofrezco y ahora usted contradice lo que está diciendo. Mire, la próxima vez me hace una pregunta o hacemos un diálogo. ¿Vale? Perfecto. De Seguridade Ciudadá e ao mesmo tempo lle critique porque lle contesta. Me pongo voluntario. Ten máis preguntas? Sí, teño outra pregunta. Para o Concelleiro de Deportes, outro día comprobamos que agora o Concello asume a organización da Maratón de Fátima. Simplemente nos gustaría saber se nesta ocasión teñen os permisos para a realización deste evento. O Concello este ano que organiza todas as pruebas que se fan no Concello, desde ciclistas a todas. Chegamos á conclusión de que a mellor maneira. E nada, se a carreira se pode facer é gracias á Asociación de Veciños de Campelo. Eso é o primeiro. E os permisos, está todo tramitado, estamos esperando a resposta que chegará, imagínome que antes da prova. Mais? Sí. Eu teño unha pregunta para vostede. E a pregunta é a seguinte: quería saber se vostede me pode confirmar si xa é efectivo o traslado da empresa Valoriza a nave que está ubicada a carón da canteira de Graña. Nos, a día de hoxe, é dicir, comunicación da empresa formal, ningunha. Eu creo que pasei onte ou antes donte, había un coche aparcado onde están na actualidade, en Campelo, antes da Escola de Música, había 2 furgonetas diante, e nos, a día de hoxe, comunicación do que é a empresa, non temos ningunha. Non quero gastar a seguinte quenda de pregunta, ou rogo, porque quédame un só, pero teño que matizar o que acaba de decir.
Entón, creo que cando hai unha pregunta non é abrir diálogo, pero sí que teño que matizar para que me aclare a resposta. Vostede me di, ben, me quedou claro que non queda constancia, entón, eu o que quero matizar é que entendo, entón, que o Concello non ten constancia de que a empresa Valoriza este neste momento realizando ningún tipo de obra ou actividade nesa nave. Entendo tamén que se de estar facendo algún tipo de actividade ou obra nesa nave sen ter o permiso pertinente ou igual que ten que realizar calquer veciño cando realizamos unha obra ou unha actividade, será requerida a documentación pertinente ou se lle exigirá o pertinente á empresa Valoriza. Ben, non é unha pregunta, é unha manifestación, un análisis ou así. Unha afirmación, é unha matización. Vale, e ora, sabe que vostede, nos tamén temos dereito a preguntar. Sí, sí. Vale, logo a pregunta que lle fago é, vostede ten coñecemento a que se está facendo algún tipo de actuación en esa nave? Eu, como veciña, coñecemento, eu lle estou preguntando a vostede, porque eu non teño acceso a si hai algunha solicitude. Digo, xa lle confirmo, que sí solicitude, vostede na conclusión, no análisis me decía o que sí que lle podo decir... Perdón un momento solo. No análisis vostede di, si ten coñecemento, actuará, decir, claramente. Si me pregunta, hai algún tipo de solicitud para actuación ou obra? Ningún. Hasta onde eu teño coñecemento, ningún. E a miña pregunta é, vostede forma parte da corporación como concelleira, ten os dereitos e os deberes, e a miña pregunta é, vostede ten coñecemento que nesa nave se está facendo algún tipo de actuación? Sí. Eu dígolle, porque, bueno, vexo que está máis cómodo na oposición que no goberno. Eu pídolle como alcalde que na labor que ten de gobernar, que, por favor, averigüe ou se preocupe si realmente ali se está realizando algunha actividade. Vostede pregúntame... A que investiguemos se están facendo algunha actuación. Efectivamente, vostede pregúntame a min. Eu non podo saber o que se fai dentro da nave, porque non estou. Pero son moitos os veciños, eu tamén, porque tamén son veciña da zona, que vemos que se está realizando unha actividade. Usted me pregunta cal, eu non o sei, que non estou dentro, por iso lle pregunto a vostede se teñen constancia e como equipo de goberno, bueno, pois que deberían de averiguar se aí se está realizando algo, porque non hai constancia do mesmo. É o único que lle podo decir, porque máis non sei. Ben, entendo que non gastei a quenda. A seguinte é unha pregunta para a concelleira de Turismo, para Rocío. Queríamos saber, porque, bueno, son moitos hai colectivos preocupados porque non se convoca a Comisión de Seguimento de Tambo. Nos tamén nos gustaría saber si vai a convocar esta comisión con carácter relativamente... Podemos falar, non lle vou a decir inmediato, pero que se vaya a convocar a comisión e se nos pode decir pois cando ten esa previsión de convocala para coñecer toda a situación e todos os trámites e poder manifestar dúbidas que teñamos, para darlle funcionamento para o que é a comisión. Sí. Vamos a ver, como xa lle contestara... se fixera consulta, pero non a convocou, por iso pregunto. Sí, como xa fixera consulta noutro pleno, efectivamente, imos a convocar a Comisión de Seguimento por cuestión de plazos para dar traslado de documentación e demais, considerando que agora entramos no mes de San Xoán. Podo dicir que non vamos a pasar o mes de xullo sen que este convocada, vale? Entón, vai a ser inminente, pero, bueno, co tema do traslado polos plazos administrativos, para dar traslado da documentación e coa festividade do patrón, pero no mes de xullo convocaremos a comisión. De acordo? Máis nada. Máis preguntas? Sí. Bueno, boa tarde a todos e a todas aquelas que nos están a escoitar. A miña pregunta era para o señor alcalde. Incidindo un pouco no que decía a compañeira Marga Caldar sobre o de Valoriza, a mí sí me consta que hai obras e tamén me consta que usted sabe que hai obras.
O que pasa que vostede está acostumbrado a facer unha cousa, facer o contrario do que di, non? Entón, vostede é perfectamente sabedor de que ali hai obras, o que pasa que quere pasar de puntillas. Entón, como ben sabe, estivemos nunha reunión na que nos posicionamos todos e vostede tamén. Entón, eu quero que lle diga aos veciños de Campelo que nos están a escoitar si vostede sigue mantendo a posición que mantivo naquela reunión na que dixo que estaba en contra de que se posicionara a empresa nesa ubicación. Simplemente eso ten que decir. Sí, sí, eu creo que as miñas palabras foron claras. O que dixemos na reunión foi se os veciños, en este caso do entorno, están en contra de que se vaya para esa instalación, pues nos, en este caso, evidentemente, estaríamos, nos opondríamos, vamos. É moi sorprendente, porque todos pasamos por ali todos os días e vemos que están traballando ali, que hai obras e que están. É raro que vostede non pase. Nos a día de hoxe non temos ningún, en este caso, ninguna solicitude, nin indicación, nin comunicado que van a cambiar a ubicación, nin nada. Alcalde, é curioso que todo o mundo sabe, menos vostede. O que o ten que saber o primeiro, que é o Concello, e neste caso vostede como alcalde non o sepa. Gracias. Sí. Temos outra pregunta. En setembro do ano pasado, este pleno da corporación... Sí, ao alcalde, sí. Aprobamos unha moción en setembro, unha moción socialista por unanimidade, para reclamar da Xunta de Galicia que executara o proxecto integral da zona portuaria do Covelo. Dende aí, este proxecto leva dende o ano 2009 cun compromiso por escrito de Portos de facer esa reforma portuaria, e é un compromiso polo que os asociacións e os colectivos levan todo este tempo de maneira fundamental traballando para conseguir ver este proxecto realizado. Nos preguntamos en decembro, preguntamos reiteradamente cando vai a convocar esta comisión. Empezamos a preguntalo despois de ver un logro que foi ver executado a obra de Raxó, pero esa obra de Raxó iba vinculada parellamente á reforma do Covelo tamén. Entonces, preguntamos en decembro cando iba a convocar a comisión, e en decembro xa nos dixo que estaba pendente de ter unha reunión con Portos de Galicia. 5 ou 6 meses despois, por fin parece que conseguiu que o recibiran en Portos, e o único que sabemos é pois o que se publicou na prensa, donde vemos pouca concreción e poucos avances significativos para ver realizada esta reforma. Entón, a nosa pregunta é cando vamos a ter un compromiso da Xunta de Galicia con un cronograma definido, con unha asignación orzamentaria real e uns prazos para ver executada esta obra. E a segunda pregunta é cando vai convocar a comisión de seguimento dos Peiraos. Moi ben, gracias. Agradezo a pregunta, en primer lugar. É dicir, primeiro, mantivemos unha reunión con Portos de Galicia, que tamén creo que houve unha pregunta no seu día do BNG polas cesións de Conbarro e demais, e levábamos varios puntos. Primeiro, o tema das cesións do que é a Praza de Chousa, os entornos verdes e demais, que xa nos confirmaron que vai nesta remesa de concellos que volven a solicitar ao Estado esa reversión do que é o espacio. E outro dos temas para nós prioritarios era o tema da reforma do que son os portos de Covelo. O que nos transmite esa reunión, que entenden que efectivamente hai a predisposición para levála a cabo. Me consta que estuveron o director de infraestructuras de Portos de Galicia fai 2 semanas, e creo que incluso estuvo acompañado por algún dos patrones maiores, concretando o que son e visitando todas as zonas para, en este caso, pois, sobre todo, pois, dificultades que pode haber de alturas e demais, con todo ese tema. E o que nos quedaron foi que, unha vez que concreten todos eses detalles, porque eu lle pedín tamén para poder convocar esa mesa e poder trasladar, pois, bueno, un pouco que o demandas ese cronograma, do que son as actuacións e demais. É dicir, logo, eles, en este caso, nestes momentos, están tamén con outra actuación importante, que eles, de alguma maneira, dan prioridade porque é a actividade pesqueira, que é a reforma de todas as casetas do Porto da Canteira en Conbarro. É dicir, existía un proxecto e, pois, nese proxecto, cando se reuniron, pois, hai unha serie de aportacións e en este caso, a aportación importante foi, pois, a construción de baños e demais.
Logo nos pediron que querían lanzar ese proxecto xa canto antes para sacar a licitación do que é a reposición de todas as naves, en este caso do Porto da Canteira, e que automáticamente xa nos facían esa reunión para explicarnos un pouco cronogramas, actuacións e demais. Logo, nós estamos ahora mesmo pendientes, vamos a estar totalmente expectantes e pendientes deste tema, porque para nós é prioritario, e así que se nos remita desde Portos, se convoca esa mesa para falar do tema e demais. Pero, en principio, o que nos pediron foi eso. Eles nos din que é prioritario o tema, querían sacar canto antes a licitación do que é un proxecto importante que é a reforma de todos as envolventes e demais do Porto da Canteira, e se incorporou, que por certo incrementa bastante o que é o presuposto de actuación do que son as naves dos mariñeiros na zona da Canteira, e que xa automáticamente que nos convocaban para os técnicos falarnos do tema da reforma do Porto de Covelo. Pero, repito, me consta que fai unha semana ou dúas estuveron xa na zona os propios técnicos facendo varias comprobacións. 16 anos leva agardando esa reforma. Por iso que é unha prioridade histórica. Para nós é unha prioridade. Deso coincidimos plenamente. Sí? Sí. Isto é unha pregunta para o Concelleiro de Medio Ambiente. Queríamos saber, hai unha orden do 17 de decembro de 2024 da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, a través da Dirección Xeral de Calidade e Sostenibilidade, que xestiona fondos europeos do Estado, e que pon a disposición dos concellos 4 liñas que todos estes anos se viña solicitando, e queríamos saber cal é o motivo de que neste ano non se pedira. Estamos a falar de liña 1 de proxectos de implantación do cuarto contenedor do Marrón, que estamos incumplindo a normativa ambiental, que teñamos obrigación de telo en funcionamento xa. A liña 2 de proxecto de reciclaxe, que podría axudar e afondar no sistema de reciclaxe tanto individual como colectiva, que está claramente abandonada. E liña 3 de proxectos de implantación de mellora da recollida selectiva, que tampouco nos viña mal, e proxectos de implantación na fracción de residuos textiles, que era outra liña. É moi chamativo porque, como digo, son fondos europeos que xestiona a Xunta de Galicia. A 195 concellos se lle otorgou a subvención. O Concello de Pollo viña nos últimos anos participando desta subvención, e só 8 dos que o pediron quedaron fora por non pedilo, porque o proxecto tiña algunha deficiencia. E queríamos saber cal é o motivo de que o Concello de Pollo, unha liña que se viña reiterando durante tantos anos, pois non se solicitara coa falta que fai de fondos para incentivar este tipo de liñas asociadas á reciclaxe e ao servicio de recollida. Bueno, pois, simplemente, eso foi un análisis do propio técnico de Medio Ambiente, e optou por non acollerse a esas subvencións e esas líneas. Non lle pareceron suficientemente atractivas como para solicitalas. Entón estamos en eso. Entón ese quinto contenedor, efectivamente, estamos con eso, e forma parte de un convenio con a nova contratación de Valoriza, que vai, se acaso, a partir con ese tema do quinto contenedor, o quinto contenedor marrón. Foi unha decisión dos técnicos, donde no seu momento analizaron todo este tema, todas esas líneas que estás comentando, e se tomou a decisión, sobre todo técnica, de non solicitar esas líneas. Ese foi a razón. O seu servizo dirixe o técnico, entendo. Lógicamente, eu non sou técnico. Eu, generalmente, cando teño algún tipo de duda, non sei ti como faz. Eu, por exemplo, eu me deixo aconsellar, cando algo non conozco, pregunto ao técnico. Se o técnico me dice que a mellor solución é esa que se tomou, pois lógicamente, acedo a súa opinión. Bueno, se me pregunta como fago eu, intento optimizar os recursos, aproveitar os recursos para mellorar o servicio, sobre todo cando está en franca decadencia, pois intentar contribuir na mellora dos medios disponibles. O mellor a diferencia igual que non lle faz caso o funcionario. Eu generalmente sí. Bueno, pois evidentemente non queda vostede moi bo lugar como delegado desta área. Lógicamente, porque para iso non fai falta político. Como é un problema de opinións, lógicamente non comparto a súa e usted a miña tampouco, co cual quedamos como estábamos. Lle parece?
Eu neste tema simplemente felicitar ao Concelleiro de Medio Ambiente porque o ano pasado, porque pedir unha subvención é moi fácil, pero despois executalo é un pouco máis complicado. E gracias a unha boa xestión en tempo récord dunha subvención que nós non habíamos pedido, pois implantou un servicio en proba pioneiro que foi no contedor marrón na hostelería. É dicir, logo, pedir está moi ben, executar é un pouco máis complexo e iso conseguiu este Concelleiro. Mais preguntas? Claro. Pedir está ben, traballar está mellor. Deixar fuxir os cartos. Bueno, nada. Os cartos aos que podemos optar e que melloran a calidade de viño dos vecinos. Nunha semana se vai a sorprender os cartos que conseguiu este goberno en ano e medio. Así me gusta. Perfecto. Para iso os votaron. Perfecto. A miña pregunta é para o Concelleiro de Deportes, Tucho. No pasado pleno falábamos do tema do Campa Verán e, bueno, este grupo tiña moi claro e o demostrou, bueno, pois cunha foto no móvil dun cartel onde se daba por feito a adxudicación do Campa Verán a dúas institucións, non? Unha delas a que está o colectivo do asesor. Entón, aquí se decía que, bueno, que de momento non había nada, que se iba a traer hasta que houbera toda a documentación, a requerir toda a documentación. Hasta recordo unha intervención do señor alcalde no que decía, claro, hasta tuvemos que pagar unhas facturas súas, obviamente, nos marchamos en xunio, ese evento faise en xulio e agosto, o sea, hai que pagarla despois de facela, non podemos pagar antes, nos podíamos haber dado os cartos antes, non? E despois... Se fai un repaso dos meses... Xulio e agosto. Despois de facela hai que pagarla. Logo será o mellor de pagala. outros anos, decir, Non se porque paga. nós cando chegamos aquí, como Vostede dixo que tiña que pagar unhas actuacións nosas, non. Nese momento gobernaba vostede e as actuacións páganse cando se executan, pero non vale? se presente ano. E tamén decía, curiosamente, que ese colectivo, referíndose ao colectivo que xa viñan facendo esa actividade, xa había recibido diñeiro e estes outros non. Obviamente non poden recibir diñeiro se a actividade non se fixo. Eso é unha obviedade máis das que, bueno, prolifera vostede así para distraer, non? A pregunta é, entendo que agora hai toda a documentación que está adxudicado xa o proxecto e gustaríame saber a quen se lle, bueno, quenes son os que están a eso, que instalacións se lle deron a cada un deles, vale? Están pedidas a documentación e ainda non temos non hai nada de ainda. ningún club. Nada de nada. Por ahora. Nin resolución, nin... O sea, estamos a falta de un mes, non hai nada. Nos consta que entregaron documentación, nos consta que hai colectivos que solicitaron instalacións deportivas que se negaron 3 veces sin decirles por qué, e nos constan que hai outro colectivo, como sigo insistindo, que está dando por feito de que ten a instalación deportiva. Entonces, un mes despois, Tucho, se non hai unha resolución ao respecto, se están de un lado e do outro, están anunciando un montón de actividades. A diferencia é que un colectivo anuncia unhas instalacións municipais e outro non. Eu entendo que teñen a reserva. Cal é a pregunta, Julio? Pois a pregunta é... Eu non podo dar nada. A pregunta é se non están autorizadas ninguna instalación. Polo de agora, ningún dos campos ten autorizada a ningún dos campos, vale. Nin hai presentada a documentación. Que, a ver, se hai algo ayer ou hoxe que non está funcionaria, o único que presentaron por correo, pero se non teño... Quero dicir que a falta de un mes para a inauguración que ningún dos colectivos presentou nada. Memoria? Eu creo que, Julio, non estás concretando, é dicir, se lle fixo un requerimento aos dous campos, quero entender, fai canto? Unha semana? A ver, eu creo que ten que contestar. A ver, o concejal de Deportes ten que saber do que non falamos. Eu non teño idea de que se haya contestado esos requerimentos. Perfecto, doume por enterado e moi ben. Me gustaría que se algún colectivo está anunciando unha instalación sin ter autorización, se lle teña en conta, vale? Moi ben. Bueno, boas noites a todos e aos veciños que nos estén seguindo desde as súas casas e rematou o pleno.